antes de nada eso, pois de explicar a todos que, bueno, estamos aquí polo estreno do teu disco. Vou facer outra cousiña por aquí. Sei que se vai ver mal agora, pero permitidme porque a co Skype está me dando moitísimo lata. Vou facer outra cousiña por aquí moi rápida. Estamos aquí presentando o teu novo disco, 1991, que se estrenou onte. Deixame ver se está vendo ben. Si, imos ir así porque que senón a outra está me facendo unha ruída rara, así que prefiero que se vexa guai. Vale. Vale. Joder. A verdade é que é a primeira vez que fago co Skype. Tranqui, non pasa nada. Creo que vai ser a última. Nada, novo disco, 1991, saliu onte, 6 temas. Estou mirando un pouquiño de que estuvestes falando por aí por outros lados e tal. Disco feito na cuarentena. Sí, as composicións das letras foron feitas no confinamento. Bueno, un tema de feito foi algo antes, creo. E as outras foron feitas no confinamento, as letras. Logo, sí que a grabación e demais foi pois a finais do ano pasado, a finais de 2021. E, bueno, ao final este ano retrasouse un pouquiño por tema de deseños, algún videoclip e tal. Pero sí, a composición de letras foi no confinamento. Foi unha época era que eu creo que todos os que vos dedicades un pouquillo á música creo que gustou un pouquillo por eso, porque fai un par de semanas estuveron aquí os da Arritmia que tamén me dixeron, nós compuxemos no confinamiento, as letras indican eso. Eu vin unha entrevista, unha cousa contigo que tamén que as letras das cancións como que reflejaban ese agobio, esa situación, ese tal. Foi unha época dura, non? Para todo o mundo. Pero para vos que, joder, que eu imagíneme que o escenario, o tocar, o ir por aí adiante, que o levades aí dentro, de repente encerrados, sin poder ver a ninguén, sin poder tocar, sin poder ensayar. Como foi eso para vos? A ver, pois o principio foi bastante shock, porque aparte nós xusto lanzamos o disco Eterno Combate cando explotou todo. Quere dicir, nós gravamos o videoclip de presentación de Eterno Combate nun ximnasio, un venres creo que foi, e o luns xa pecharon os gimnasios, sabes? O sea, foi todo, pois iso, planificación do disco durante un tempo, unha inversión de pasta ao final que faz no disco importante, unhas previsións de concertos e de demais que, claro, dun día a outro se te cancelan. Entón, pois, ao principio foi como un shock de, isto non pode ser certo, sabes? Bueno, creo que como todo mundo xa polo xeral vivir unha pandemia mundial, ¿no? Que hai que pasar un certo tempo para asumir certas cousas, que agora xa parece que as normalizamos, ¿no? Pero claro, ao principio foi como un shock. Logo, pois, nada, pois é lo que hai. Hai que asumir que o concerto, que o disco non se vai poder presentar este ano, que hai que facer X concertos de X forma, que hai que ir con calma. Entón, bueno. E ao tema compositivo, eu que sei, é que eu unha parte de ver as frustracións ou o meu encerro, porque, bueno, eu tamén, me cadrou outras movidas persoais, que eu deixei con miñas parellas pois de 7 anos e medio, que estaba vivindo nunha casa para vivir nun piso e vivía entre 4 paredes nunha casa con finca, porque, bueno, por tema de que miña avoa e meu pai non me quería xuntar con eles, a paranoia toda, no? De cando foi a pandemia. Entón se me xuntaron hostia de movidas aí, no? Hostia de barreiras mentais, e entón, pois, as letras estas, bueno, estas e outras máis que me escribín, pois foron como un escape para esa situación. E por iso o disco é máis persoal, é un disco moi persoal, non ten casi nada que ver co que fago a nivel de Son da Rúa, en tema de temáticas, temas máis combativos, máis políticos, máis tal. Este é un disco como máis interno, ¿no? De superación, de medos, de liberacións. Claro. Entón, por iso quedou un pouquiño así, pero bueno, hai que facer de todo. E si, eu na cuarentena a nivel compositivo iso, como que escribín moitísimo. De feito, non sei, a ver, non sei a cantidade ahora tiña co número de letras, pero igual te estou falando de 50, 60 temas. Non todos rematados, non? Xa, pero... E deses 50, pois me molaron 6 para darlle forma de disco. Hai outros que fun subindo a estar a un anaco, outros que quedaron aí. Pero bueno, a min me foi un shock e unha putada non poder dar concerto, non poder seguir coa actividade do grupo, pero a nivel compositivo, claro, tiña tanto tempo que tiñan que salir algo, sabes? Sí, eu, por exemplo, o que falaba cos Darí, me dicíanme que, claro, a ver, para eles tamén foi un shock e tal, pero dicíanme
É que eu creo que é o primeiro disco no que tivemos tempo suficiente que dedicarlle. Sí, tal cual. Porque no mundo da música como que estades un pouquiño que, claro, hai que sacar xa porque hai que ir a estes festis, Sí, hai que sí, sí. pillar o verán, hai que pillar tal, e hai que sacar xa. Sí, sí, está todo como moito máis inmediatez e de feito os Claro, compas de aquí da ría pasou yo mesmo, a Rebelión pasou yo mesmo, que tuve a posibilidad de falar con tanto con Nervo como con Gabri deste tipo de cousas e me decían o mesmo, que é a primeira vez que poden madurar un disco e que poden darlle mil voltas, que a veces hasta, o sea, é positivo, pero a veces hasta me decía Gabri, joder, é que ao final llegamos dando hasta voltas de máis, sabes? Xa un tema sí. que me gustaba a semana pasada, hoxe xa lle din tantas voltas que parece que non me gusta. Se entra aí nun bucle e tal. Pero bueno, dende ese punto de vista eu creo que é como que tuvemos máis tempo para pararnos en compoñer e ver que queres Claro. facer, de que forma queres facelo. Entón, bueno, hai que buscar a parte positiva a todo. Eu intento ser positivo porque senón é que as cousas non están para selo, hai que intentar selo. Xa, aparte, a ver, claro, agora xa como que se ve un pouco lonxano e tal, pero eu, polo pouco estou mirando, ti, a ver, igual da aldea como a min, porque eu son dunha aldea de 6 casas, vale? Hmm. Pero, bueno, ti tamén hoxe vexo que és de como a min, de casa, de campo, Sí, claro, é un barrio que está pegado a Pontareas, que é o casco urbano, pero eu teño jaliñas aquí na casa da miña Claro, boa, a ese sabes? me refiero. É que Claro. se cadre nun piso, aí metido, encerrado, sin poder salir, Sí, sí, hostia, sí. mentalmente ten que ser moi jodido, eh? Sí, para mí foi o máis complicado, aparte de, bueno, outras movidas xa persoais Sí, ou de sí, pero me refiero curro que... ou de estudios e tal, para min o máis complicado era estar no piso, sabes, rollo, eu disfrutaba, tío, de ir a facer a compra, Xa. sabes? Eras como Que era cando Alonso. claro, que era cando tiñas permiso para sair, ¿no? E logo ainda por riba con toda esta paranoia da peña de los balcones aí, non sei que, Sí, sí, sabes, sí. entrou nunha especie de psicosis colectiva, entón eu el día, bueno, que me facía estar tranquilo era compoñer, cociñar, que me mola tamén bastante e me relaxa, y luego salir a compra, tío, era mi momento de ocio del día. Entonces salía ahí al Gadis y bueno, daba 20 vueltas al supermercado con tal de no estar no puto piso, tío. Sí, sí. Imagínense aí diante do espello a ver que jersey levo hoxe, no? Este le vi a semana pasada, Sí, no vou sí, poñer sí, este sí. tal. Tal cual, tal No, cual, tal cual. sería jodido. E ti contabas que nas letras tamén se reflectía un pouquiño as dúas visións deso, o máis chungo que era... Buah, ahora perdino. Escuridade era... Sí, escuridade e claridade. Sí, de feito Era hai dous máis temas chunga que... e claridade que era unha outra... E Sí, como, sí, como foi eso de saliron así, saliu unha triste e xa esti, bueno, ahora hai que buscar tamén un pouquiño o lado bo, como se saliu esa... sí, foi como que, bueno, a ver, ao final eu creo que a música, como é sentimento ou é o que transmite as letras, polo menos na música que eu fago, que fai a xente coa que eu me rodeo, non é música fórmula, non? Entón, a música, ti buscas facer música para facer sentir e para sentir ti o que queres expresar. Entón, pois, primeiro saliu a escuridade, que así, pois, iso, máis negativo, bueno, é como que iso reflexa as partes escuras das nosas vidas, os procesos mentais complicados, Claro. depresivos, X. E unha vez fixen escuridade e me gustou a letra e a instrumental así escura e tal, pois dixen, va, quero facer outra un día que me atope ben mentalmente eu, que supere X cousa ou que me poña esta meta e a consiga. Neste caso foi por temas de curro, non? Pois cando conseguín curro, dixen, hoxe que conseguín curro, vou a escribir claridade. E así, e foi rollo, va, saiu sola, sabes? O sea, Sí, estaba ese día efusivo, tal, e saiu sola. E cando de feito estabas... Sí, dime. saiu de máis, porque son 4 minutos e algo de tema, Xa. o sea, estaba moi feliz. Cando estabas aí nese proceso de tal, cando ti escribes esas letras, hai unha diferenciación de escribir para Son da Rúa que escribir para min? Ou sale o que te sale e despois xa ti vas vendo como... Pois moi boa pregunta, tío, me mola a pregunta. É certo que eu non me predispoño a hora de compoñer a, vou a compoñer para Son da Rúa e vou facelo máis Chicos del Maíz, ou máis meeting, ou máis Xa. político, ou máis tal. Son da Rúa tamén no disco Eterno Combate temos Mirada Interna, que é un tema moi de rayadas internas, temos temas de bomba clásico que son Ego Trip, que non son tan combativos, ¿no? Digamos. Pero é certo que cando vou a compoñer non me predispoño a facelo diferente, pero sí que é certo que o resultado é diferente, porque tanto na miña primeira maqueta, que era Dignidade non se merca, como este disco, 1991, son moito máis persoais. Entón, bueno, eu cando vou a acompañar non me predispoño a, bueno, pois agora vou a
a facer algo máis persoal e cando fago para o grupo vou non facer máis combativo. Non me predispoño a iso, pero sí que na maioría acaba salindo. Logo, obviamente, pois como ten conciencia, ten ideoloxía e ten tal, pois acaban salindo frases combativas no medio dos temas e Claro. demais. Pero sí que o resultado é diferente. E ti eso, pensas que é algo bo que teñas esa diferenciación ou molaríache máis en plan que o sea, non identificar, senón que todo valera para o mismo? Crees que é bo que Aba Hugo e que Aba Son da Rúa, musicalmente me refiero? Sí. A ver, eu creo que sí, porque mentras haya espazo para os dous, sabes? Quero dicir, mentras eu me sinta cómodo como a día de hoxe co proxecto do grupo e sacando as miñas movidas, igual que pode sacalas Alex, igual que pode sacalas o noso DJ, sabes? Que de feito o noso DJ tamén forma parte dun colectivo de DJs que non é Son da Rúa, ¿no? Que se chama Invasive Sessions, Sí. aquí en Vigo. Entón, pois, mentras sexan compatibles, eu creo que é bo. Aparte, pois iso, ao final, é que xa é un rollo natural, quero dicir, nós como grupo deixamos de ter actividade, porque deixamos de ter Xa. concertos, deixamos de xuntarnos para ensayar para os concertos, deixamos de xuntarnos para compoñer, deixamos de... Claro, entón, o deixar de ter concertos, deixar de ensayar para os concertos, deixar de escutar música xuntos ou sair xuntos porque tampouco se podía, Claro. ao final é que é imposible que saian temas de Son da Rúa porque non facemos vida como Son da Rúa, non sei se me explico, sabes? Xa. Sí, no, Entón, está claro, claro. foi un pouco un proceso vital e agora tamén pois cuadra que os tres estamos currando e non temos uns horarios moi compatibles e tal. Entón, por iso, digamos que tamén se frenou un pouco a nivel compositivo o grupo e eu seguín tirando. Pero, bueno, eu creo que mentras sexan compatibles os dous proxectos, pois é positivo sempre, o sea, ten cabida, ten cabida. Claro, porque ti, por exemplo, este disco, eu pensei, non? E dixen, eu supoño, pero bueno, vou preguntar, eu supoño que ti Mm. estas cancións cando as cantes en directo será con Son da Rúa. Ou teste Eh, pensado ti... xa, ainda temos que ver como plantexamos eso. Eu a miña idea, eu non, en principio non tiña pensado presentar o disco nun show diferente ao do Son da Rúa, non? O sea, presentar estes temas do disco. De feito, non tiña pensado facelos en directo. Pero sí que é certo que o resultado final me gustou bastante e seguramente faga algún concerto presentando o disco. Entón sí que vai ser un concerto meu, Ah, de vale, Hugo vale. BZ. Porque, que pasa? Sobre todo por temas de tempo, de espazo e de que ao final, quer dicir, a xente cando vai escutar Son da Rúa quere escutar Son da Rúa. Non Claro. sei se me explico. Eu podo facer un tema con Alex con guitarra, que agora o metemos nos directos, que o quixera ser e queda bastante guai, porque baixa aí o ritmo un pouco, que o resto volve bastante movido. Entón, sí, pero nun bolo de Son da Rúa, peña o que quere ver é Son da Rúa, ainda que eu me faga algún tema en solitario. Xa. Entón, eu sí que me mola diferenciar aí. Entón, ainda que faga un par de concertos ou tres do disco, que estou plantexando ahora a ver se os dou organizado, van a ser de Hugo BZ. Sí que obviamente Alex vai colaborar e vai facer temas comigo e vai facer o tema este que quixeras con guitarra ou cantar de galla ou tal, pero van ser diferentes os bolos. Pero bueno, en principio non teño pensado facer moitos concertos en solitario. Sí que teño ganas de presentar o disco, rollo pois aquí en Pontacas, ou mellor en Compos ou así, un par de bolos ou tres e listo. Claro. E Claro, listo. presentar así e darlle un pouquiño. Xa. Claro, sí, máis que nada porque iso, joder, me molou o resultado final e son temas que me gustan e teño ganas tamén de facelos en directo. E como tamén por temas de tracklist non ten oco, porque que non podemos deixar de facer, eu que sei, Pontacas Antifa ou Liberando Mentes ou temas que lle mola, ou en galego non mola, ou temas que lle mola moito a peña por meter o temas da miña maquete, Xa. do meu disco, non teña sentido, sabes? Non ten sentido. Xa, porque vos nos concertos, a ver, tendes un tempo moi Claro, definido. nós facemos unha hora 10 de concertos, salvo que teñamos limitacións entre a Claro. capelas e as rutinas que fai o noso DJ e tal, entón claro, presentamos o disco Eterno Combate e non podemos quitar temas de Son da Rúa para meter un tema meu. Xa, Non xa, tería xa, sentido, xa. aparte. Xa, esa é unha putada, porque claro, que se tivera máis tempo, igual Sí, pero molaba... bueno, o que che dicía eu, ao final, claro, o que che dicía eu, ao final o tema é iso. Eh, mentras sexan compatibles ambos proxectos, sabes? Mentras todos dentro do grupo nos sintamos cómodos e eu me sinta cómodo facendo de vez en cando un par de Xa. bolos en solitario, pois todo de luxo. Claro, iso ahora que tiñas pensado contra o Bran, máis ou menos, ou...
Eu tiña ganas de presentalo xa, tío. Xa. Sabes? Quero dicir, eu os meus concertos non os quero enfocar de cara a facelos minimamente profesional como facemos con Son da Rúa, cun caché, cunha peña que nos leva detrás e cun tal, senón rollo, mira, deste bar, queren que faga un concerto, pois vou ali e, sabes, ni me importa que me paguen, inda que este mal de iso, ¿no? Porque Xa, xa. hai que profesionalizar un confai, pero é rollo, va, teño ganas de facer o disco en directo, entón, pois me importa máis facer, dar un par de bolos en Pontareas, por exemplo, que é un sitio moi especial para min, e en Compos ou así e tal, que organizalo moi alá. Vai ser improvisado. Mellor mañá collo e dixo, venres que ven concerto en tal, sabes? Xa, xa. Sí, pero eu estaba E, pensando sabes? que igual o que estaba vendo, non? Que deixar desde que sale o disco, que saliu onte, hasta o verán, para iba a dicir, tío, que igual é moito tempo, non? Igual é mellor eso, sácalo o disco, preséntalo, Claro. porque que senón, claro, a mellor Sí, desti. sí, máis que nada polo rollo diso, de que claro, sí, o disco acaba de sair, o ideal sería presentalo como moi tarde en abril, porque Claro. senón é que non ten sentido facer un concerto de presentación de un disco de marzo en, ¿no? En agosto. Aparte, nos o verán, pois, inda que estamos parados, gracias a Dios, o temos bastante guai, nos están salindo bastantes datas. E obviamente o que non vou é antepoñer un concerto meu a un do grupo. Iso sí que non, Claro. Claro, porque isto tamén porque era unha cosa somos un grupo e o sí. grupo vai por diante. Sí, sí, claro, claro. Isto tamén é o que estaba pensando, E que ahora que, a ver, cobramos máis, aparte cobramos máis. xa, que eu estaba pensando Claro. que non podemos tampouco botar as campanas ao vuelo, pero eu creo que este, non sei que opinas ti, este pode ser o primeiro verán 100% previo COVID, 100% como antes. Sí, a ver, igual non 100%, igual 90%, porque vai haber máis que restriccións, algunhas limitacións, me imagino, a nivel quizáis de aforos, de control, ou de nas acampadas, o mellor, sabes? Non pode ser o mellor 100%, pero sí que teño a esperanza, non sei seguro porque non vexo o futuro, de que sexa un verán bastante normal e ojalá, tío, e que aqueles festis, tío, aquilo era a hostia, tío. Claro. É Sabes? É dicir, o que pode haber un parezco un abuelo, falando disto, tío. Ya, É que fai 3 anos deses festis e digo, buah, que aquello era la hostia, eh. parece que Sí, estamos sí. nunha taberna con 50 anos. Acordaste cando íbamos Sí, ali? tío. Acordaste dos sombríos do 2019? Sí, sí, claro, tío. Pero Pero esa é sí, verdade. aparte o circuito de festis galegos é brutal, mola moito, tío. É brutal, se xera unha hermandade entre os grupos e entre o público da hostia, ao final coñeces a todo o mundo, Xa. está moi moi guai. E Moi aparte, moi ti guai. crees que pode haber, porque a ver, é o que estábamos falando, o que falaba outro día con Arritmia, ahora contigo, son 2 anos nos que todos os grupos gallegos puderon madurar e puderon mimar os seus Ui, discos que e se os me está seus... medio cortando. Eh? Quedásteme congelado a imagen, sí. Se me estaba medio cortando porque teño a sinal algo baixa, ahora parece que vai ben, ¿no? A ver, está congelada a imagen. Ahora sí, ahora sí. Ahora sí, ¿no? Sí, ahora sí. Vale, Decía eso repíteme aí que es. que tivemos 2 anos todos os grupos gallegos para mimar os seus discos, para preparalos ben, para tal. Ti esperas que neste verán sea como unha avalancha, que sala todo o mundo cas súas mellores obras, que sea Mm. A ver, non sei demais se as mellores, pero o que vai ou... sair non sei se as mellores, pero que vai sair moito material, espero que grupos novos e tal, sí, porque ao final, claro, é tanto tempo parados e Claro, tantas cousas que contar que ao final é que ten que explotar iso de alguna forma. E ao final en todas as crises ou en todas as pandemias ou tal, xa a nivel histórico, ui, córtaseme. cando surxiu o momento hippie, despois Ah, sí. das guerras mundiais, sempre pasou, ¿no? Claro. Entón sí que creo que vai haber unha explosión e creo que a música galega nos últimos anos ten unha dinámica moi boa de crecemento e que aparte do efecto Tanxugueiras e demais, sí que sería hostia que se sumen eses factores para que faga a explosión xa definitiva e se, Xa. e se e se asente como que debería ser dende fai anos, ¿no? Que é unha música con moita variedade de estilos, con moita calidade, con moitos proxectos de moita peña que o fai ben. Sí, la verdad que o crecimiento da música gallega está sendo increíble. E igual somos moi optimistas, non? Pero como que se están dando todos e estáse dando que un montón de grupos gallegos... Dame un segundillo, tío. Sí, sí. Deixan por aquí. Estou de volta.
Vale. Dime. Nada, dicíache que como que se está xuntando todo, a ver, invita ao optimismo, igual somos moi optimistas, pero está xuntando todo eso, que a xente tuvo tempo para madurar ben os traballos, que ven aí o boom das tanxugueiras de Baiuca, de toda esta peña que está levando o gallego por aí adiante e facendo internacional. Sheila Patricia está agora de gira en Colombia, creo, unha cousa así. Hai que Se ser está en Latinoamérica optimistas, tamén. hai que ser optimistas, hai que ter cuidado porque ao final estamos no país no que estamos e temos a gaviota que temos, que hai que facer? Xa. A ver, dicía Saramago que hai que ser optimistas por conciencia e pesimistas por realidade. Xa. Entón, eu non quero ser pesimista. O que sí quero é que se aproveite esta ola, pero, bueno, teño as miñas reticencias tamén, tío, porque ao final todo se reduce ao ámbito institucional. Quere decir, o efecto Tanxugueiras é a demostración práctica de que co galego podes chegar a calquer lado. E xa antes delas Baiuca, SES, nos seus tempos Xil Ríos ou Juan Pardo, hasta se nos poñamos, o Ana Quiro, non? Entón, é a demostración práctica de que o galego podes chegar a calquer lado. Ahora, a nivel institucional, as políticas van a seguir sendo as mesmas. Quere decir, se vai apoiar a 4 proxectos que agora teñen tirón mediático e que teñen tirón social. Entonces, o efecto Tanxugueiras vai abrir a porta a que moitos grupos se fagan valorar, pero se logo o Concello as únicas que valora é a Tanxugueiras e a Baiuca, sabes? Non vai servir de nada, e hai moito postureo tamén, sabes? Porque é así, mira, eu vou facer hoxe unha rajada pública aquí. Nos a semana pasada tocamos en Rianxo, e en Rianxo ahora lle van poñer unha rúa a Aida, que é dali, e con todo merecemento, obviamente. Bueno, pois nos fomos a tocar a Rianxo, espera, Rianxo, tío, joder, Rianxo, digo eu, estou Ribeira, si, iba a preguntar por eso, sí. Claro, tío, e nos meteron no medio dos cochitos e de unas atracciones de saltos. Sí. Quere decir, nos chegamos a probar sonido e non podemos acabar de probar sonido porque sonaban sirenas e la música de las atracciones. E nos vamos ali cun caché e con peña que ven a montarnos a movida e que ven a botarnos unha man, sabes? Entón, o Concello Ribeira a vez lle vai poñer unha rúa a Aida, con todo o merecemento do mundo. Sí, pero... E vai ir de que apoia a cultura gallega e non sei que, e logo mete os grupos galegos que non están de moda ahora a tocar no medio dunhas atraccións. E como iso vai haber, sabes, entón, o medo que teño é que, inda que haya esta onda de música en galego, esta explosión de grupos en galego que están chegando a moitas partes, que ole por eles e chapo por eles, as administracións sigan actuando como este momento, que é apoyando a música galega el día las letras gallegas, tal, pero luego o resto de días puteando os grupos. Sí, ou eso, cando un salte así a... Claro, o postureo. A fama, pois... Yo estaba aí, sabes? Claro, sí, claro. É que ahora todo o mundo quere unha foto con Tanxugueiras, joder, claro. Porque la foto con Tanxugueiras significa que tú apoyas a la cultura gallega, aunque luego non lo hagas. Claro, ese é o problema, tío, a doble moral. Pero eu bueno. quería enseñar esa foto porque eu iba a preguntar por eso, que pasa que, bueno, como... Prefiero deixalo directo así que funcione e non tocar máis nada. Pero para quen non se faga a idea, era o final do escenario era un meme pegado aos cochitos de choque. Sí, era un escenario, bueno, a ver, que o podo ensinar eu no meu móvil, pero non se vai ver na miña cámara, pero pegado, pegado. Sí, de feito houve luces que non se pudieron montar parte das luces porque, bueno, aquí non se vai mirar, a ver. Non se pueden montar parte das luces porque, bueno, este escenario... Aí están os cochitos. Aquí estaba el tren de la bruja Lola e a dereita uns nenos saltando nestas de saltarins. Sabes, que nos tuvimos que parar a probar el sonido porque sonaba unha sirena de niños fuera que ya acabó el tiempo, sabes? Yo estaba rapeando e non me escuitaba porque sonaba la música de la sirena. Inverosímil, tío. É increíble, tío. É increíble, increíble. Eu flipei cando vi. Eso, ao final... É o que dis, tío, ao final... Eso é Ribeira, sabes? Claro. Que non é... Claro, sí, non é cos pedriños de arriba, tampouco, sabes? Claro, pero me refiero que non é La Coruña, que, bueno, de La Coruña me lo espero, sabes? Sí. Pero en Ribeira, tío, en Boiro, por aí abaixo, é o que me frena de ser
optimista neste A ver, aspecto, optimistas sabes? hai que ser, pero bueno, inda que hai que ser optimistas hai que saber que vimos unha realidade complicada a nivel institucional. A nivel institucional neste país levan gobernando 12 anos na Xunta e máis anos en moitos concellos, en Ribeira de feito o PP leva 30 e pico anos, Sí, sí. leva gobernando xente que despreza directamente a cultura galega. É dicir, que apoia a cultura galega, el Día de las Letras Gallegas, e é así, eu me da igual que non me leven a X sitio por decir isto, pero é así. É un feito. Desprezan a cultura galega e valoran a cultura galega un día ao ano ou con el grupo que está de moda. É que eu creo Ya que está. non o dixas, o sea, é igual, eu creo que todo o mundo, se nos poñemos a dixer así en alto unha lista de grupos, todo o mundo sabe que grupos poden estar nun festi de carto público e que grupos non. Sí, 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 claro. A ver, podes te engañar en un ou dous ou... Ou xa na canle pública, joder. Sí, Que bueno, eu no non, canle pública xa... non é por ir de sobrado, obviamente, que Xa, nós xa. non somos las Tanxugueiras, ni somos SES, ni somos Bayuca, pero a nós non actuamos nunca na TVG, ni nos chamaron para absolutamente nada na TVG, 6 anos de grupo, É que eso é outro rollo que tamén ten moita chicha, porque a ti non se chamaron nunca da TVG, pero é que hai No, veces que... puxeron un par de videoclips nosos. Pero é que hai veces que che chamen da TVG ou non, é que é o mismo, porque eu, por exemplo, cando falaba co de Arritmia, co Pero cantante... bueno, falo de min para non parecer egocéntrico, falo de min e falo de Rebelión e falo de Sí, sí, ZR sí, e falo sí, dun sí, montón sí. de grupos, non o quero centralizar en nós, obviamente que non quero ir aquí de vitimista tampouco, non? Non é Non, esa pero a idea. eu quería ampliar un poquinho este punto, porque era en plan... que non chamen ao grupo gallegos a me parece unha auténtica animalada. Pero que os chamen, e que che fagan como lle fixeron a Alberto, non? Que Alberto, cando foi o de Arritmia, levaron no zigzag, na G2, Xa, ás 4 da tarde, un sí, sábado. ou ás 3 da madrugada, si non, o sea, la emisión, digo, non a grabación, non? Claro, é que vamos a ver, que Pero clase de bueno, apoio é ese? sí, é o modelo cultural da TVG, Quero dicir, o modelo cultural da TVG é o pachangueo, o orquesteo, el lugar e veña. E todo lo que se salga de aí, pues poñemos un vídeo de vez en cando e listo. Eu pola miña zona, bueno, son da Costa da Morte, ainda que vivo en Arteixo, son da Costa da Morte, non? E por ali, bueno, a cobertura de radios é eso no que é a mellor que hai. Entón, algunha vez teño posto Radio Galega Música. Ah, boa, iba a dicirte xusto iso, tío. De cada 10 días, un ou nin iso hai música en galego. Eu flipei. Sí, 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 sí. Pero, e despois entro en YouTube e resulta que ten Bayuca un medio bolo de 40 minutos no programa da... E non o poñen. Sí, sí, o suben aí en un canal con 13 suscriptores e con... Sí, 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 sí. Non o poñen. E dis ti, pero vamos a ver. Sí, sí, sí. De feito, mira, eu cando remate coa promo do disco vou facer unha historia Instagram cada día escuitando Radio Galega Música. Para que a peña se dé conta do que é, tío. Sabes? É increíble, tío, é increíble. É Sí, que, sí, é brutal. é que dis ti, joder, pois... Por iso te digo, hasta que haya un cambio político, un cambio de poder, na TVG van seguir mandando os mesmos, tío. Entón, por moito Claro. que haya Tanxugueiras, que haya Bayucas, que haya SES, que haya Boyanca, que haya quen sexa, sabes, non, si o poder político non muda, e o poder político non muda a nivel diputacións, a nivel concello e a nivel medios, estamos jodidos. O sea, podemos ir avanzando, pero vamos a ter un teito. É que podemos ir avanzando, e aparte, a ver, estamos falando de Radio Galega Música, o sea que... Claro, que de unha radio que leva que os cartos que a financian para que funcione son públicos para uso do galego, tío. Para o uso do galego, e xa estamos falando, eu polo menos non, eu falo de Radio Galega Música contando que Radio Galega Música é un nicho que vai ter os oyentes que vai ter, que Radio Galega Música tampouco te creas que vai ter aí. Sí. O sea, nin ese mínimo dan. Claro. Por eso moitas veces ser optimista é complicado, porque dis ti, me cago en... Puf. Sí, pues sí, a nivel mediático es que, claro, xa é o que hai. A nivel mediático é o que hai. Temos o que temos. Temos unha canle de televisión en galega que é Telefeijó. Sí. Temos un periódico impreso en galego que é o Nós, que é o único impreso que hai en galego, o resto son todos digitais. Entón, claro, compites unha canle contra 40 en castelán, tío. Sabes? O sea, é que por moi ben que o fagan os grupos e por moito talento que haya, que estás David contra Goliat. Claro, e vos a nivel de grupos, porque eu, por exemplo, sei que, pois, non sei, X xente pois está en grupos de WhatsApp, eu sei, grupos, cantantes, etc. Algúnha vez houve algunha conversación en plan, mira, que lle den polo cu, montamos unha antena
Xa, no gozo, pontemos a nosa emisora ou online ou su puta madre que lle den polo cu estes. xa. Pois non hubo ningunha movida así, tío. Ahora o que surxiu, que está moi guai, é un grupo de WhatsApp, que, bueno, de momento se está quedando solo en difusión de cousas que vamos sacando, que iniciou daqui da Ría cando gravaron un videoclip este de Pobo de Artistas. Pobo de Creo que artistas, se chama sí. Pobo de Artistas, ¿no? Sí. Sale un montón de Terra de peña. artistas, Pobo de artistas, sí, sei Sí, que cales. nós non podemos ir porque eu estaba en Holanda e Alex e Iván non puderon cadrar por aí. Mm. E de aí surxiu un grupo de WhatsApp, como de coordinación de grupos galegos. E, bueno, ao final, de momento, se está quedando en iso, nun grupo de WhatsApp que, ao final, por circunstancias persoais de cada grupo, pois, nos quedamos un pouco en intentar moveros cada vez que un grupo saca un disco ou tal, o resto de grupos movelo, sabes, escuitalos, facer promo, e se está quedando en iso, pero sí que sería interesante, tío, unha rede de grupos galegos para traballar xuntos en que a cultura poida crecer. A nivel mediático, ao final, é que fai falta pasta, claro. Claro. Como non haya alguén que financie iso, moi complicado montar algo, sabes? Pero bueno, a idea é brutal, claro. A idea sería a hostia. E despois tamén está o problema do tempo, porque a ver, eu non sei cada grupo nin cada tal, eu me imagino que as tanxos se non viven da música, Sí, sí. acabarán vivindo, Sí, pero claro, pero ao final son Baiuca 5 ou igual, 6. Ao final son 5 ou 6, claro. pero co Que resto de fagan vos... música en galego, digo, Claro, non claro, grupo claro, eu galego. faloche de música en gallego. E o resto de vos, claro, hai que traballar, hai que Sí, facer tal cual. disco, letras, conciertos, promos, tal, e que o tempo é moi limitado tamén. Sí, sí, claro, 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 que ao final é iso, vivimos no sistema que vivimos, andamos a full todo o día. Entón, claro, os que non nos podemos permitir vivir únicamente da música, pois hasta para montar proxectos, non temos, a min agora non me dan 24 horas do día, bueno, as 12 ou as 16 que non durmo, para facer todo o que fago, tal, imagínate se teño que organizar un grupo de coordinación de grupos galegos, claro. Claro, que ese ancho é de la Virgen, porque claro, ti tes Sí, o teu grupo, ti agora tes o disco solitario, ti agora tes traballo, estudios, o que sexa. sí, estou facendo un mestrado polas mañás, currando polas tardes, milito tamén en política e tamén me quita tempo, o sea, ao final son moitas cousas. Claro, é que o tempo é o que Moitas é. cousas, sí, sí. É Sí, unha sí, pena. claro, claro. É unha pena, porque Sí, é aí, unha pena. sí, Aí eu creo que... habría que buscar axuda, o sea, Xa, que os grupos participáramos nunha coordinación, ¿no? Bueno, nunha agrupación de grupos galegos en lingua galega que quieran apostar por X cousas. Como en todo na vida, organizarse, tío. Igual que os preços da electricidade ou para tal hai que organizarse e luitar, pois para a música é igual. xa. É crear unha organización e, claro, que houbera xente mínimamente profesionalizada que se pudiera dedicar a temas de xestión, temas de axudas, temas de... Bueno, hai asociación que hai músicos o vivo, músicos galegos o vivo, que é un pouquiño ese rollo intentando profesionalizar a música. Pero bueno, non sei moi ben como está formada e non sei se xa só é de músicos profesionais, sabes? Xa. Pero bueno, sí que hai algunhas cousiñas, hai algunhas pequenas sementes. Pero bueno, non están o suficientemente coordinadas e ao final, pois iso, non todos temos tempo para incluirnos nela. Claro, está claro, está claro. Pero, bueno, a ver, por non mirar todo polo malo, a ver, eu creo que Non, hai que ser... nunca escuitei tanta música en gallego como agora, nunca vin tantos grupos diferentes como agora. Outro Tal día cual. andaba por Spotify, confirmando Spotify e todo o rollo, e saliume grupos que en mi vida que sonan que nin Dios, eu creo que, a ver, tan mal non estamos. Evidentemente, pois eso, podría estar mellor, eu outro día, pois, oye, vendo o cartel do Son do Camiño ou tal, dixía, joder, pois mira, este día hai 3, este día hai outros 3, joder, podría haber 7, podría haber 8, hai sitio, Xa, bueno, pero bueno. non me tires da lengua, tío, non quero Xa. falar do Son do Camiño. É o que falábamos antes, ao final... O panorama musical galego está perfecto, está a tope, está a pleno rendemento. O que fallan son as institucións e son as cousas que teñen que apoiar ese panorama. Claro. Que non existe unha estrutura creada de promotores e de empresas culturais que fagan actos, que fagan concertos, de management. Existen moi poucas axencias que fagan management e que fagan promoción de eventos, quitando os que organizan os festis en Galicia. Entón, claro, ver unha rede tan pequena, pois é moi gran, sabes? Pero bueno, a música galega está a tope. O sea, o fallo non é ese, o fallo son os mecanismos. Sí, eu creo que sí. Eu creo que tamén, a ver, eu creo que temos que mirar o lado bo, eu creo que eso, pois eu creo que polo menos nesta época, eu creo que a xente vai empezar a valorar un pouquiño máis a música gallega, a valorar un pouquiño máis os grupos gallegos. Creo que eso, que vanse abrir os ollos moito de decir,
Pois estes non son solamente de relleno, sabes? Ou de chamarlle a Hugo e dixerlle, ves este Sí, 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 festival? claro, que ten que haber Douche de un todo, aparte. bocadillo e jardos un sitio para aparcar. E ves, empezar un Xa, poquinho que a xa, xa, xente xa. vexa que sodes músicos, joder, que ao final vale tanto son da rúa como calquera grupo que traían de Valencia a tocar aquí. Sí, Por poñer ao un final o exemplo, que va. diferencia os grupos, a nivel de, sobre todo da xente a que chaman ir aos concertos, é o caché. Quer dicir, nós, a diferenza que temos con la pegatina e a diferenza que ten un rapaz que acaba de empezar a rapear onte con nós, é o que vai cobrar, porque é o que se supón no sistema capitalista todo funciona por oferta e demanda. Entón, o que se supón que nós vamos a chamar, imagínate, a 200 personas, pero la pegatina vai chamar a 1000 e o rapaz que acaba de empezar a rapear a sus 10 amigos, ¿no? Sí, Entón, a diferencia vai ser a que as que nos van pagar. Pero todos somos artistas, tío. Quen fai arte é artista. claro. Entón, sí, por aí sí. Mira, pregúntame aquí se fixestes unha vez un bolo en Euskal Herria ou en Cataluña e se notastes diferencia do que se trata ali aos grupos que aquí. Os imagino que sí. Pois por desgraza non, tío, porque xusto íbamos a ir cando foi o da pandemia, tiñamos algúns bolos aí pendentes en Cataluña, Euskal Herria, e ao final se quedou todo aí. Salimos ao Hostia, que eu Porto. sonábame de ver algo deso, pensei que foredes, pero ao final non, ao final cancelou. No, no, sí, sí, Hostia. sí, tiñamos aí algunhas cousiñas e se quedou aí, pero bueno, a ver si podemos retomar esa vía. E me consta, por experiencia de falar con outros grupos, que en Euskal Herria e en Cataluña e no País Valenciá hai un circuito moi grande de músicas de linguas minoritarias do Estado. Faiche Moi ilusión grande. salir de Galicia cantando gallego, faiche... Sí, sí, claro que sí, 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 claro que sí. Ten que ser hostia, chantarte aí en bar Sí, menchendo tío. en gallego. Sí, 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 no, e que logo, imagínate, eu, por exemplo, cos compas de escándalo de aquí de Pontacas, que me levo moito, movidas heavies como que foran a tocar a un pobo Albacete ou por aí, ¿no? E inda que fora unha persoa ou dúas do público que se sabían o tema sin ser galegos, ¿no? Quer Hostia. dicir, que se saben o sea, imagínate que vou tocar eu aí a unha aldea del Albacete e se saben liberandamente, en plan, Liberando explota a cabeza. E son cousas que pasan, ¿no? E son cousas que pasan, sí, sí. Está moi guai. Eso ten que ser a pasada, ten que ser a pasada. E falando de Pontacas e así, sodes un, bueno, xa falando de grupo, sodes un grupo que tendes moitas colaboracións tamén. E ti ahora, por exemplo, no teu disco, pois, bueno, colabora Alex, colabora, Mm. bueno, DJ das Bass, colabora Peter, o que estou en o Sí, produtor, Petro. que estou en ECTR. O sea, vese que vos mola moito eso de con máis xente, con máis xente, con máis xente. Cal foi así a túa experiencia cas colaboracións? Por que hai tantas colaboracións? Que é o que máis vos mola? Sí, bueno, eu no disco teño colaboracións a nivel instrumental, non teño a nivel vocal, Si, no, porque vocal no, pero sí sí, que vin... porque non cuadrou tampouco, non foi porque eu dixera, non quero colaborar con nadie, senón porque non cuadrou. De feito, colaborei cun rapaz de aquí de Pontacas, que ainda non saiu o tema, que se chama Chico López, que el rapea en castelán, e, por exemplo, se hubiéramos grabado con máis tempo, sí que hubiera metido o tema no EP, porque está moi guapo. Pero, bueno, ao final eu creo que como que hai moi bo rollo, non? Quere dicir, nós cando empezamos primeiro con logo con Navia, logo con EZR, con Escándalo, e cousas que quedan aí que se teñen que facer no futuro con outros grupos que non se fixeron, ao final é como que hai moi bo rollo e hai unha forma de ver a cultura bastante similar, entón, pois e que cada vez a música tende máis a mistura, non? Quer dicir, nós xa cando foi o tema con Navia e con Tanxos é unha mistura brutal, Sí. de tres estilos. Se está vendo que cada vez hai máis mistura na música, o sea, cada vez eu na miña época cando Tote King fixo unha colaboración con Antonio Orozco, pouco menos que o linchaban los Xa. raperos, sabes? Pouco menos que e yo el primero, yo Claro. diciendo, hostia, el vendido tal, É que hai que ir iba ali dicir, a clavarlle. o vosso género neso é máis... Era máis purista, ahora Sí. foi mudando. E eu era o primeiro purista tamén. É que eu guardo eso, que era en plan... Ti és rapero, rapea. Claro, tú eres rapero, rapeas. Con Antonio Orozco, que sale los 40 principales. Me cago en Dios. ¿Dónde vive Tote King? Que lo voy a rajar, ¿sabes? E ao final abrir a mente, joder, non ten sentido ser Xa. tan gilipollas, xa non digo purista, éramos gilipollas. E ti notas cas collabs que vas aprendendo, eu que sei, pois eso, vas a gravar un tema con Nao ou con Tanxus. Ti
Ti despois de gravar o tema, de reescoitalo 1000 veces, de cantalo nos concertos 1000 veces, ti notas que diste, joder, pois mira, este toque deste instrumento que eu non conocía, buah, que ben nos ven, ou... Notas eso? Sí, sempre aprendes. Nunha colaboración sempre aprendes, sexa na que sexa, porque ao final facer música con máis xente, entón pois sempre aprendes cousas. Eu co tema con Nao e co Astanxos, o que aprendín é a ser profesional grabando, tío. Porque nós o primeiro traballo que sacamos como Son da Rúa, que era un EP que se chamaba Liberando Mentes, o acabamos de escribir mércores ou xoves e o vendres fomos a gravalo. E tiñamos, bueno, era por un tema de ganar o concurso de Novos Valores que tocamos no Revenidas e Sí. o premio era gravar nun estudio, ali en Coruña. Entón nos tiñamos, creo que eran en 2 días, pois tiñamos 4 horas un día e 4 horas outro para gravar. Entón, claro, ibas aí con as letras recién acabadas, tal, a ver se me dá tempo a gravar isto e non me equivoco moito porque se me acaba o tempo. Acabas o tempo, claro. Claro. O que falábamos antes de que iba de sempre... Sí. Claro, entón a nosa experiencia era esa ou gravar en casa de Alex, que é un joven en estudio ao final no que tes o tempo pero non tes os medios para facelo profesional. E cando gravei con Nao, que chegamos ali ao estudio de Pousada Sons, que en Ames con Iago Pico, eu a miña parte do tema de Nao, a primeira na que rapeo, logo meto algunha frase máis ao final, Sí. son 8 frases, unha cousa así, son 2 patróns. Bueno, pois para ser 2 patróns estuven como unha hora, unha cousa así, sabes? Para gravar esas 8 frases. Porque eu decía, joder, el puto Iago Pico, me estaba cagando en el, tío, que Sí. me lo puto nadie. E ao final lo facía polo meu ben, pero eu estaba ali grabando dicindo, como que outra vez, tío? Como que outra vez? Si levo 40 minutos para gravar 8 frases, isto non me pasou na vida. E acabei de gravar, salín afora e dixen, buah, o mellor que gravei, o sea, quedou que flipas, sabes? Sí, E foi a sí, primeira sí. vez que dixen, hostia, eu acabo de facer un rollo profesional, tío. Entón, a mí, eu o que aprendín dese tema foi iso, aprender a ser perfeccionista a hora de gravar, igual que a hora de compoñer, ¿no? Pois hai Claro, que cuidar porque os detalles. Eso cando empezades, eso Claro, notas nos en antes, falta. tío, Claro. Alguén que claro, vos colla e vos nos diga, antes mira, escribía, isto é claro, o nivel. ahora xa facemos de outra forma. Nos antes, cando gravábamos temas de Son da Rúa, era eu escribía a miña letra en casa e a ler na súa, e nos xuntábamos na súa casa tal, e gravábamos, ¿no? Como salira. Home, obviamente, se sale mal unha toma, repites, ¿no? Pero nos agora o que facemos é compoñer cada un na súa casa, ou o mellor compoñemos algo conxuntamente algún día, pero é raro. E primeiro gravamos en casa de Alex unha proba, unha preproducción, que tamén o fixemos con Nao no tema de cultura crítica. Fomos nos a gravar ali unha preproducción e logo outro día fomos a gravar o tema final. Entón, que pasa? Ti non vas ao estudio a cegas, sabes? Nos antes íbamos ao estudio, bueno, si me sale bien, e si me sale mal, me sale mal. Non sei Claro. como voy a gravar este coro, non sei como voy a entonar esta parte. Ahora facemos unha proba primeiro e decimos, va, pois nesta parte eu metería o coro aquí, va, pois eu aquí entonaría ou faría este acorde ou este grave aquí. Entón xa intentamos facelo máis serio, sabes? Para que o Claro. resultado sexa mellor. Claro, porque eu creo que eso moitas veces tamén é eso, é o non saber, pero claro, ti vas cos medios que tes Claro, e dis ti, claro, pois, vas a está que pelo, Dios. vas a pelo. Sí, claro. E a peña lle molaba, claro, Claro. eu escuto agora o tema de Fora, que foi o primeiro tema que subimos a YouTube. O escuito agora e digo, colgado, o sea, a letra está ben, pero o sonido Xa. un beatbox feito de Alex, o sea, non ten nin bombo nin caixa, o sea, é un beatbox de Alex grabado por riba dunha guitarra, logo a miña voz por riba, quer decir, o escuito agora e digo, mi má, pero como podemos subir isto, tío? Sí. Mira, eu dividín como a mí me ocurriu, pero bueno, ti se ves algo mal, te dime. Compoñer, tocar en directo, gravar videoclips. Ordéname de o que máis che gusta ao que menos che gusta. E se queres meter algo máis polo medio, mete. Compoñer, directo, videoclips, promos, todo eso. O que menos os videoclips e a promo. Sí, Primeiro, porque leva moito máis tempo do que a xente se cree facer algo mínimamente guai. E porque a promo ao final te obliga a estar todo aí pendiente do puto móvil, tío. E ao final estás aí as 24 horas co móvil, que si por curro, que si por WhatsApp de non sei quen, e logo tienes que llegar e publicar as movidas do grupo ou túas e tal. Entón, o que menos os videoclips e a promo. E despois, entre directos ou compoñer, pois, a ver, eu creo que o directo é o que máis me mola, non? Compoñer está guai tamén, porque xera unha serotonina aí,
un rollo moi guai cando acabas de escribir unha letra Claro. e te mola e E dices, a vez hostia, redonda, e diste, joder. claro, e dices, hostia, que guapo, ¿no? Te dá unha sensación aí chula, pero como directo creo que non hai nada, tío. Sí, O non, directo o é a directo. hostia. Mm. E como foi para vos... Mira, pregunta, esa lata ten cerveza? Pouquiña, ainda unha pouca lle queda. Que bueno, a todo isto me enrollo, non sei se preguntaron unha cousa máis e Nada, ti eso. tranquilo que eu vouche... Normalmente Vale, cando fago estas entrevistas tal, a xente está bastante atenta vale, se hai algo perfecto. cuando contra o final, pero eu calquera cousa vouche comentando, non hai fallo. Pois sí, e queda algo, queda algo. O sea, tiña sede, porque para beber isto xa tiña que ter sede. E mira, queria che preguntar como foi eso, porque claro, eu cando acabou todo este confinamento duro e tal, empezamos un pouquiño a volver a salir e aos conciertos e tal, pero claro, é que eran conciertos con distancia, sentaos, non sei que... eso para Xa, vos... Como foi eso? xa. Porque eu, por exemplo, vos fomos ver en Pontevedra con Boyanca Con e daqui daqui da da ría. Ría. Sí, Sí, eso foi fai en novembro, ¿no? en O ano novembro, pasado. así. E xa era de Mm. pé, xa era tal... Pero eu notaba que a xente Sí, xa como era que... casi normal. Era casi nada, pero a xente Xa ainda era... tiña o de... Uf, bueno, a ver. Sí, aparte nos a putada que tuvemos nese bolo, bueno, nos Abristedes. íbamos o resto de grupos. No, no, non solo abrir. É que deixaban pasar a peña de pé, pero sin bebida. Ah, sí, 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 Claro. sí. Sí, Entón a xente que eso... estaba diante estaba contentilla, pero non le estaba dando al alpiste. Sí, sí, sí. Eso a mí tamén Claro, me chocou pasaba. moito, De feito, bueno, claro, nos salíamos do backstage con birras e tiñamos que dar toda a volta por fora, facer prevaricacións co segurata da entrada para que nos deixara entrar con alcohol, porque non nos deixaban cruzar dentro do escenario hasta a zona dos bares con alcohol. Claro. por pasar por esa zona, e eu rollo, joder, a ver, que acabamos de tocar aí, o sea, me estás dicindo que podo estar ali con birra, que no? Entón foi como, non foi un bolo normal aínda, No, no, no. Eu, de feito, pero eso, vos fostes o primeiro, eu acordome de chegar xa con sustillo, e ir xa, vervos xa sin ni unha birra ni nada, e despois acabar sí, vos e ir tomar algo, en plan, joder, veña, que estou seco. claro, sí, sí, aí cando tocas máis tarde tes a xente, é máis fácil mover a peña. Pero bueno, estuvo moi guai ese bolo, porque foi o primeiro con peña de pé. Claro, é Foi que o primeiro con a peña de pé, pregunta tiña xa toda porque eu movida. acordome que dixeste desde, joder, por fin un de pé e tal, non sei que. E como foi ese sentaos? Porque que vos é un concierto moi movido, É é un un concierto... directo que non axuda. Claro, hai estilos de música, o que sei, o Travi, as Tanxus, Xavier Díaz ou músicas máis de cantautor, o mellor con guitarra axudan máis a concertos que xa antes eran sentados, de feito antes da pandemia, moitos concertos de Tradi Sí, xa eran antes sentados, xa eran antes sentados. E entón a nos non nos axuda ese formato, a verdad que non, pero bueno, o que nos custou foi o primeiro bolo. Eu lembro que o segundo, que fora a presentación do disco na sala Rebollón en Mos, xa estábamos máis metidos. O que nos custou foi o primeiro, que foi un bueu nunha praza, e foi moi random, tío, porque foi o primeiro bolo COVID, no que había cadeiras que eran como 100 cadeiras, e no que, claro, estaban nesas cadeiras, peña que é moi fan, que dice, bueno, eu quero estar o máis cerca posible, ainda que sea sentado, e logo, rapaces moi novos, ou abuelos que pasaban pola plaza e dixeron, que hai aquí? Va, Santa Rúa, veña, vou sentar aquí a ver que hai. Tal. Entón, nós salimos do escenario mazo inseguros, coas letras ainda, porque estrenábamos show novo, entón claro. cambiamos o tracklist completo e ainda tiñamos as letras así un pouco inseguras e tal. E cando sales inseguro mentalmente a facerte un tema de 4 minutos con 80 frases, algo pode salir mal. Claro. Entón ese bolo saiu peor a nivel de letras, nos equivocamos algo e tal, pero bueno, estuvo guai. Pero claro, ao principio foi rollo, tío, estou nun enterro. Porque salo, hai un señor de 60 años leyendo El Faro de Vigo e un neno de 14, pero que hago aquí, sabes? O sea, foi unha explosión de cabeza tal. E logo fora a peña facendo pogos ali e tal, nos dicindo, bueno, poñervos as mascarillas, tal, si foi moi random, foi moi random. Sí, pero é que eso, a ver, evidentemente, a ver, é unha pandemia mundial que ninguén contaba con ela. Claro. Errores, eu creo que estuvera quen estuvera mandando e a ver, errores e tal. Pero Sí, a no, mí, a peña comprendeu, quer dicir. sí, sí, pero me refiero, nesas organizacións de conciertos había cousas moi random, porque eu, por exemplo, acórdame de ver a Baiuca en Poio, que é o que distí, era un recinto, era unha plaza, un caso de Sí. erva, va? E sillas, vallado, e ti para entrar, pois, ni bebida, sentado na túa silliña, como moito levántate, pero non se deixaba levantarte. Sí. E do outro lado da valla,
vías grupos de 20 personas por ali saltando e brincando Claro, eres ti. quero dicir, sí, ou cando había un tempo que estaban moito máis controlados, digamos, os eventos musicais que os bares, ¿no? Porque Claro. a hostelería despois se lle perseguiu moito e se foi moi injusto tamén con ela, pero había nese bolo noso se daba a circunstancia de que a xente dentro das cadeiras tiña que estar separada 1,5 metros con máscara posta sin levantarse da cadeira, salvo para ir ao baño para sair do concerto, Sí. e no bar dali en fronte había mesas de 20 e pico personas sin mascarilla É que eu creo que e o vosso foi un gremio que tamén foi un pouquiño sí, sí, o sea, foi atacado. Sí, sí, atacado, directamente. Porque, bueno, en España a cultura es lo que hay. Si en algo se va a recortar en épocas de crisis es na cultura. Aparte, o problema noso foi que fomos os primeiros en parar e os últimos en voltar. Sí. Sí, é que Porque eu o acordo primeiro diso, que se pararon foron os concertos. Concertos, teatro, todo o que se... arte en xeral, ¿no? Sí, sí, é que eu acordo diso, eu acordo de ir a ver o Depor sí, a ver limitación de aforo, pero na grada estabas como querías. E de pé Mm. saltando e tal. E despois ir a Claro, sí, sí, apoio sí. e sentarme nunha silla para escutar a baiuca metro e medio e seguritas todo na volta. E diste, joder, macho, a ver. Sí. Ui. Se cortó. Se cortó, ¿eh? Se fue, se fue. Sí, sí, se fue, ¿eh? Sí, sí. F en el chat. F en el chat, ¿eh? Joder, qué pena, tío. Me cago en... No, se fue. A ver se vai. Tremenda subida de volumen, ¿de qué? No. Subiu o meu volumen. Súbeme moito o volumen. Joder, tío, se non toquei nada. Pois non toquei nada, eh? A ver, deixo aquí para tal. Ahora. A ver, ahora. Ahora vai? Ahora sí, ahora vésoche. Puxen os datos do móvil, tío, porque o wifi me vai fatal a sinal aquí arriba. Te me fuiste. Sí, sí, sí. Los hackers rusos. A ver que pollo por aquí. Vale. Internet en Galicia, chavales. Isto é o Sí, que hai. sí. Este tamén iba a falar, este tema tamén non quería tocar, porque é que... a ver, isto tamén nos afecta a nós, non? Os que emitimos e tal, pero... o nivel tecnológico de Galicia tamén impide que moita xente conoza moitos grupos e moito, porque é que eu, por exemplo, na miña aldea poñerte un videoclip vos en YouTube é sufrir, Xa, é xa. sufrir,
Uf, E non só consumir a música, senón facela. Quere dicir, o que nos grava nos no estudio ali en Arnoso, que Arnoso está a 5 kilómetros do casco urbano de Ponteareas, quere dicir, non é rural, non é, sabes, unha zona de lujo aí dos Ancares, sabes? sí, sí, sí. E non lle chega a fibra, tío. O sea, pola, non sei que problema ten ali que non lle poden poñer fibra. Entón, nós tenemos que levarnos cando gravamos as voces, bueno, ahora creo que xa mellorou algo a conexión, pero antes tiñamos que levarnos as voces en pendrive ou as probas dos temas, porque para pasarnos o mellor botaba un día subindo a movida. Chaval. E creo que Petrovski tamén antes cando vivía co pai tamén tiña un problema de conexión aí en Sanguiñada, sabes? É que ese tamén influye moito, porque ao final ti se tes acceso universal a estas mierdas, pero claro, ti, por exemplo, na Costa da Morte, eu, diste, a lei chega a fibra, na miña aldea non chega ao teléfono, a línea. Ti de que zona eres? Eu son de Mazaricos. Eu vivo ao lado da Cascada do Ézaro. Pois, O sea, pois se conoces o 25 tocamos en Fisterra, Sí? 25 de marzo. Pois, ese é boa. O que pasa que nun auditorio ás 8 da tarde, o sea, va a ser un Oi. pouco, creo yo, pre-Covid. O sea, pre-Covid Oi, non. oi. Polo Covid, creo yo. No, Pero pero eu bueno. desplazo, mira, ti tranquilo que eu desplazo. Sí, pero eu son dali, bueno, non sei se sabes a Cascada do Ézaro e Sí, todo sí, isto. sí, fun unha vez ás cascadas, sí, son moi chulas. Pois Eu eres vi- dali da zona, non? Eu vivo en Riba. O sea, Claro, e Mazaricos a canto queda de Fisterra, para que eu me sitúe. da miña aldea a Fisterra verá media hora. E que Claro, as carreteras sí. son as que son, Pero o sea. de Fisterra entón con quen fai fronteira, vou decir entre comillas, con C. Si, Corcubión... Corcubión C, vale, sí, sí. Sí. E a túa zona xa queda máis hacia... É que eu, por exemplo, eu da miña casa, o faro de Fisterra quedame enfrente. Mm. Pero claro, Chejar, chegar, tens que dar unha volta que na Virgen. Se vas en Chalana, xa. vas dereitillo, pero se non, non. Sí, eu son dali. E ali, ese chío, na nosa... Hai sitios nos que non hai nin cobertura de móvil. Claro. Nós non temos cable de teléfono. Temos unha anteniña que vai ao repetidor da tele. Xa. A mítico isto que querían queimar por aí adiante cando querían poñer o 5G. Que queimaban Sí. esas antenas. Hostia. Pois o noso vai aí, Sí, Flipas, sí. flipas. E bueno, non falemos de precios e eso porque, bueno... Xa, non, claro. é unha Non, animalada. o Eu, tema... claro, por exemplo, cando estou aquí no piso, porque eu vivo en Arteixo, non? En Arteixo. Eu, claro, aquí teño a miña fibra, eu poñome no móvil a wifi, teño Spotify a tope, podo poñer YouTube a tope, pero eu cando vou para lá, por iso dixía antes o de Radio Galicia, música, porque é que eu non podo poñer música no móvil, porque é que vou subindo polas costas arriba, quedo sen cobertura, baixo, collo un pouco, subo, Sí, queda tal. esa canción pola mitad aí. Claro. Entón, ao final, tiro moito de radio. E na radio non estades, Xa. eu na miña zona vexo eso moito, que eu vino, por exemplo, cando hai un chaval que, bueno, Manuel Bepardo, que está empezando ahora tamén de música gallega, que fixe un par de temitas e tal, tradicional, meténdolle así algo de electrónica e tal. Me sona, tío. Me sona. Non baila. Sí, No, tamén está en Ailá, Sí. o meu grupo. Claro, é que Aí el lá. me sona algo de baile. De baile tamén. Me sona, Igual el estuve ahora, errado. Está dando clase en Mazaricos, no colegio, na Picota. E eu dixía yo cando iba por ali tal, joder, pues este tal, non sei que ainda fixo unha canción que se chama Muros, que nós estamos ao lado de Muros, tal. Que é iso? Porque a xente ten o acceso a 40, a Europa FM. Claro, a xente vive ao a- lado de ese tío, pero non sabe quen é, non sabe No. que música fai, porque No. non ten acceso a, claro, no, sí. para nada. E mira que nós ali temos, que a ver, é os 40, non? Pero nós temos 40 Nordés, que está ali en Vimianzo. Xa, Nada. De un sal, nin as tanxos salen. xa. A mí eso parece increíble, tío. Increíble. Ter iso, ao mellor teño xa ti ali traballando calca de chisme e mira o que traballa ali. Pero ti sabes quen é, non? Que va? É o que traballa ali, non? Xa, E iso é tal cual. un problema enorme, o da conectividade, Sí. o de... Sí, de coñecemento da nosa propia cultura, da nosa propia música, sí. Aparte Claro. de dificultad para producir, que é o que dis, tío, o sea, montarte un Claro. estudio... Montarte un home studio, que ao final traballas todo por internet, enviando ya xente as voces, as instrumentais, as fotos, si faz videoclips, ¿no? Que un videoclip Claro. te pesa, que 2 gigas ou... É que Como todos, hoxe en día, que non faz por internet? Claro, sí, tal cual. Eu creo que aí tamén fai un Unha punto barreira, que mellorar, sí. Sí, claro, en Galicia é dos territorios do Estado con peor comunicación, con peor cobertura en moitas zonas, sí.
Eso, por exemplo, tamén, porque vos tamén, a ver, eu me imagino que, como a todos, non? Pois un poquinho os números miradlos, o sea, os números míranse, cando faz algo, cando lle metes aí traballo, esforzo e tal, ti miras canta xente che ve isto, canta xente che ve aquilo. E eu creo que iso tamén influye moito en non chegar a máis xente. A vos algunha vez subistedes algo que xeras ti, joder, tío, isto por que non se ve isto? Por que non... Eu intento rayarme ao mínimo con iso, sabes? Porque ao final, inda que intente profesionalizar a miña música, o que quero disfrutar dela. Entón, ao final, se me poño a rayarme con, eu quero chegar a 20.000 reproduccións e non dou chegado, ao final, o que me aporta é máis sufrimento. É como ser do Celta, sabes? Que é algo que che gusta, pero a la vez te hace sufrir. Entonces, claro, me mola, sí, que os temas teñan números e que teñan repros e tal, pero... coa Non te edade, rayas a con veces, eso, non houve claro, ningún caso que dixeras... algo sempre te rayas, tío, pero coa idade sempre intentas rayarte ao mínimo porque ao final é tamén algo efímero, sabes? Quero dicir, nós non vivimos disto, tío. Non somos ni máis ni menos que ninguén porque nosos temas, porque teñamos temas con 11.000 visitas, sabes? En ningún momento te planteastes, Dios, quería vivir desto, voulle meter aí... Sabes, voume lanzar. Xusto antes da pandemia, tío. Cando sacamos Eterno Combate estábamos... Eu creo que os tres sin curro, creo que sí, bueno, aí andaba a cousa, con curros precarios. Sí. E dixemos, bueno, non chegamos a ter unha conversa, ¿no? Pero eu comentar a Alex unha vez de, tío, e por que non? Joder, se estamos pedindo X pasta por concerto e tal, e temos, sabes, eu facía cálculos. Eu estudei administración, entón de números me rayo bastante, e facía cálculos, se cobramos isto por concerto, e temos 20 concertos, pois ganamos isto, pagamos isto de seguridade social, damos isto aos managers, sabes? Sí que me cheguei a plantexar, porque aparte a mí a música me flipa. Pero claro, ao final pois nunca chegamos a lanzarnos a probar, que ao final para que algo saia tens que probar, a nivel de música, a nivel de crear unha empresa, a nivel de ser autónomo, a todos os niveles tens que probar. Claro, entón, me imagino que dará vértigo, non? Eu me imagino que... Claro, e agora que temos os tres curro, pois dá máis vértigo aún, porque o curro é algo mínimamente estable e inda que vivimos os tempos que vivimos, que ao final os contratos son os que son, e a música é lanzarse moito, e ningún dos tres somos moi lanzados tampouco, non tenemos esa actitud emprendedora, ningún dos tres somos un pouco timoratos, entón por iso non chegamos a lanzarnos, pero bueno, nunca se sabe, tío, tampouco, nunca digas nunca. Mira, falando un pouquiño de ti, ti tes unha vena política bastante tocha. Bastante tocha. Eu, vou dicir a verdade, houve un par de temas que ainda non escuitei, vale? Con tú vestes neste disco, en plan, Hugo, non digas puta Pepe, por favor, non digas puta Pepe, no. No, a ver, eu creo que o tema da autocensura ou da censura é algo que eu tento non facelo, pero é algo que intrínsecamente sí que o facemos. No, quere decir, bueno, eu creo que tamén é un tema de idade, non só a autocensura, sino, quere decir, eu hai frases que rapeaba con 22, 23 anos que o mellor non rapeo agora porque non penso o mesmo. Ou non o digo de forma tan explícita, ao final eu sigo sendo igual de rojo que cando tiña 18 anos. E cada día o son máis, porque é como que, dende o meu punto de vista, a nivel de nazón, a nivel de esquerdas, as contradicións do sistema cada vez son máis. Entón cada vez son máis rojo, pero sí que é certo que a hora de compoñer e a hora de falar e todo con xentes, digo menos palabrotas ou menos explícito. Pero bueno, cando foi todo o tema de Hassel, cando foi todo o tema de Valtonic e de tal, sí que... preguntar por aí, ti en algún momento tuvestes medo de que... Claro, sí. Eu sempre tiña a teoría, sobre todo falando cos meus familiares e con, bueno, a xente que me se asusta ou dice, ten cuidado co que dis ou tal. Tiña a teoría de que na Audiencia Nacional non entenden o galego. Pero bueno, hai casos de presos políticos galegos e casos de tal, algo la entenderán, aunque sea pouco. Entón sí que queras ou non un poquinho ta autocensura, sí. Sí, no. Eu tento non facelo, pero... Eso do gallego, ao final, ahorita me pasa, en plan, de que distí, é que pasan tanto de nós que, a ver, é malo, pero por outras veces ti, pois mira, safo, porque eu, por exemplo, aquí, que moitas veces poño música e tal, Dios me libre de poñer a música en castellano que silencia, unha chapa, en gallego é moi raro, E en gallego é moi raro. Claro, e non ser moi coñecidos tamén ten a parte boa. O sea, non poder vivir da música e que o grupo non sexa moi coñecido, eu
A ver, non o podo afirmar, pero joder, nos podríamos ter algún problema legal por algunha letra en España, sabendo como é España, se o mellor nos fóramos hoxe en día tan xugueiras. Claro. O mellor xa non chegaríamos a selo, ¿no? Pero, joder, nos temos letras moi cañeras, moi Claro, cañeras. que Frases... eu che dicir, en plan, Sí. vendo como está, pero claro, todo o mundo está falando de dictadores, que eu non quero entrar neso, que eso é para outro Sí. tema, Sí, nós é aquí... outra charla outro día, Outra si charla queres. outro día, ese outro rollo. Pero que todo o mundo fala de dictadores, de non sei que, mira o que fai aquel, mira o que fai tal, e que España hai xente encarcelada por falar. Claro, é que era en Twitter esta semana que puña un la dictadura rusa, que Rusia para mí non é exemplo de nada, vaya por diante. E Sí, Putin no, E Putin é un tío de dereitas, liberal e que persigue a moitos colectivos, entre eles o Partido Comunista ruso e a colectivos LGTB e demais. Pero puña, en Rusia, la dictadura rusa quiere llevar a plenas de cárcel a quien ofenda a su jefe de Estado. Sí. Y en riba puña unha foto de Baltónic. Claro. Ou de Pablo Hasél, sabes, rollo? No Estado español hai un pavo que está preso obxectivamente, porque se te lees a sentencia por iso, pasa que logo nos medios se quixeron disfrazar como que tenía outros delitos, unha pelea, unha deuda, un non sei que, Sí, historia. sí, pero ese tío está no trullo por insultar a Juan Carlos de Borbón y Borbón, que foi un tío que anda por riba, era un corrupto que nos roubaba manja ancha, que, sabes, o sea, nos rouban e non nos deixan nin encajarnos en su estampa, sabes? É que eu penso, porque eu joder, algo escoitovos, des letras que, a ver, son curiosas. Sí, non nos cortamos. Adiós. Algún vez estarán aí na taberna os tres e dirán, mima, chaval, te imaginas que agora nos chaman por isto? Sí, no, a ver, o pensas, pero bueno, eu que sei, intentas aislarte diso. Pero logo tamén ten outras movidas chulas, tío. Nos gravamos no estudio de Fundación Paideia. Bueno, hoy aquí yo ya non me corto con nada, que carai. Ti estás na casa, meu. Claro, total. Gravamos no estudio de Fundación Paideia en Coruña, o EP de Liberando Mentes por ganar o concurso Novos Valores dos Revenidas. E a Fundación Paideia é a fundación da filla de Mancio Ortega. Sí, de Martita, sí. De Marta Ortega. E nos, nun tema de SP, nos metemos con Amancio Ortega. Entón, e lo guapo que está a gravar no estudio a filla de Amancio Ortega rajando a Amancio Ortega. Eso que nos quiten lo bailado, ¿sabes? Si algún día tengo un juicio, pues lo tengo. A ver, no pasa nada. Pero é un fíxeno. Claro. Sí, pero hai que verlo por aí, hai que tomarlo a risa, porque sí, senón... Sí. Pero eu houve momentos que preparando isto que se chego pouco a preparei, que eu te vegando a mil cousas e... No, preparaches guai, tío, non te rayes. Pero eu preparando dicía, hostia puta, estes algún vez dirán, chacho, mira pa aí, sabes, de que está, porque eu vexo non, que é moi activo en redes, que é moi de esquerdas, tal, non sei que faz moito de Hassel, de tal, algunha vez poría un tuit de Hassel e quedaríase pensando en plan... De hostia, ojo, a ver si me miran este tuit en tal... Cuidado, que se me fan o bar, vou pa dentro, E de feito, que nos temos historias moi guapas de cousas desas. Hai outra moi guapa que cando nos gravamos Boa da Resistencia, que é o noso tema máis hardcore, sí. O sea, o noso tema máis político. Un dos actores, dos actores eran guardia civís. De verdad? No, os traxes eran de guardia civil. Vale. Porque eu imaginaba, porque eu sei o videoclip de Llora na mente. Sí, que bueno, que salimos en el mundo. Sí, eu imaginaba ese cando foi a polémica esa, sí. Con Juárez Gil, de verdade, eu estaba fixando, non é fillo? No, sería brutal. Pois, que boa, despois a ver si te conto outra historia, que tamén son risas. Que nos, un dos que facía de xuiz, que é profesor de teatro e actor, e que se chama Roy, non me acordo o apelido, tío. Bueno, vive aquí preto miña. O sogro del, que falecera, foi teniente coronel da Guardia Civil, o pavo máis condecorado de Galicia da Guardia Civil, con un montón de joder, de pins e de condecoracións sí. Bueno, pois ese traxe dese pavo, porque o conseguimos a través del, foi o que se puxeron no noso videoclip. E a mí me chegou aos meus ouvidos que no cuartel da Guardia Civil de Pontareas estaban que trinaban, claro. Estes pavos cagándose en el rei, en España, en non sei que.
y grabando con el traje de Don Rogelio, de no sé qué. Eu rachando, tío. Entón, claro, un poquito fichaditos estamos, un poquito fichaditos. Notastes aí que había máis patrullas pola volta da casa eses días? Bueno, non vou decir que sí, pero oye, es lo que hai. Todos nos coñecemos, a ver, Ponteareas non é tan grande. Pero Que sí, bueno, tío. Que bueno. ese videoclip truxo cola. Que bueno. É que, claro, é que ao final é o que falamos. A ver, ao nivel de ir para Trello non, pero claro, é que é de Ponteareas tamén é o que é, non Sí, é sí, Madrid. E sí, sí. cando fas así unha letra tan Y con tanto cando ideal, sí, y joder, nos porque aquí vivimos directamente, nos como son da Rúa, era antes de ser son da Rúa, pero se viviu directamente a censura. Aquí gobernou o PP, cambiou o goberno fai 8 anos. 8 anos vai facer, no, 10 anos son. Joder, tío, xa son un sí, malísimo pero país, a e ver, eso que estou todos participando sabemos nas campañas. que Pero o como fai goberno 8 anos. influye, pero eu faloche, por exemplo, eso, de Guardia Civil, de X personas, Claro, independentemente de quen goberne, hai unha mentalidade que é a que é. sí, sí, que a que é. Pero aquí cando gobernaba o PP se montara un concerto, ainda non existía Son da Rúa na que actuara Rebelión do Inframundo, actuara eu, cando facía, bueno, eu facía música en castelán daquela, eu empecé a rapear en castelán, eu son neofalante dos 17 anos, pero eu rapeaba en castelán. Sí, iba a te preguntar, de feito, quixeme poñer en contacto porque eu vin en Twitter que che falou un fulano, teño maquetas ou cancións túas en castelán tal, pero non Sí, poden mandarlle mensaje, sí, tío, sí, sí. quería poñela aquí. Buah, me matabas, tío, me matabas. Que eso es más secreto que los secretos de Putin, chavales. Eso non pode salir a luz, eh. Eu quería poñerse, Y, ti, mira pa aí, o galleguista, rar. Que conste que eu y, doulle moito valor ao neofalante. A mí pareceme que ten máis valor que o... sí, sí, joder, no, a ver, é coña. E é porque, basicamente, non é porque sean castelán, que eu non teño nada en contra do castelán, de feito, que hai peña que pensa que os que somos así moi galeguistas temos algo en contra do castelán, no, o castelán é unha lingua fermosa. O que pasa é que eu quero defender a miña que por iso a miña, non? É Sí. propia. Pero eu é porque os temas non me gustaban, sabes? A día de hoxe non me representan, entón por iso non me mola. Pero bueno, que polo meme un día está guai. De feito, hai un que está subido en YouTube a día de hoxe. Sí. Solo digo eso. Ui. Traballo de investigación. Vou facer xa aí, E non sei que estaba contando, tío, pero bueno, iso. Sí, Que hai estaba historia. falando de que eso, de cando fixeras o do videoclip, que o Guardia Civil estuveran aí un Sí, poquinho tal, e eu dixíache eso, que cando cantas con unhas letras con unha ideología tan está explícita, marcado. porque, claro, ti podes facer cousas genéricas, podes Sí, facer sí. con el bum bum de tu sun sun, e a tomar por Sí, sí, culo. sí. Pero Sí, vos no, o que tendese... facemos nós, pero sin ser tan explícitos, ¿no? Sí, Claro, sí. notastes aí que certo sector, certa xente, certo que din, aí vai. Ou A que ver, che, ou que che etiquetaron, sabes? Porque moitas veces a xente é moito de etiquetar. sí, Eres de esquerdas, eres gallejista, faz xa, rap, aí vai xa, o drogas. xa, sí, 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 sí. A ver, etiquetarte etiquetan, obviamente, pero bueno, eu non sei, eu o que teño claro que hai en certos sitios que non vamos a tocar, en certos concellos que non vamos a tocar, e en certos festivals que non vamos a tocar. Chao. Pero bueno, é o que hai. Pero a nivel de peña te sorprenderías, tío. A veces hasta peña de, joder, movidas como peña de novas xeracións do PP compartindo o tema de en galego non mola, sabes? Que Xa. salimos diante dunha sede do PP, vacilando al PP, Eso, sabes? eso indica un poquinho o nivel... Eso te folla la cabeza, sí, también. Pero bueno, quero dicir que ao final nos coñecemos todos aquí non só nos escuita xente de esquerdas tamén. Xa. Entón, bueno, a mayoritaria sí, obviamente, claro. A Pero ti bueno, como dache tamén un temos poquinho temas de de... todo o lado, Dache un como poquinho de temos... rabia, perdona que te interrumpa, é que quería Sí, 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 dalle. é que quería quedarme aquí un momentiño porque é eso, que falabas ti, non? De que xente de nova generación, non sei que tal. Ti cando ves xente de dereita, cantando ou apoiando a son da rúa tal, non sei se pode ser sincero, pero ti que pensas? En plan, pero estes que? A ver, nós non vivimos algo tan, quero dicir, a mí non me veu ninguén que eu sepa que é afiliado de Vox ou que é da ultradereita a decir, pois me mola a tu música, non? Pero bueno, sí que vimos cousas heavies, como, bueno, nun concerto en Rianxo nos viñera a felicitar un pavo que entraba no seu Instagram e era neonazi. O sea, se Joder. levaba grupos de Burgos e de Madrid neonazis, tiña o AE de Arriba España na Sí. biografía. Sabes, quero dicir, sí que
movidas heavy, y a Alex y eu decíamos, hostia, pero este tío escuchó algo de lo que dijimos. O... entón, a veces como que nós non somos famosísimos, ni moito menos, pero sí que en Galiza nos coñecen algo, entón Sí, hai como xente que eu creo que non é moi crítica coa música que escoita e dice, va, este é como, mira, son algo famosos, tocaron con este grupo e tienen un tema con las Tanxos ou tal, va, estes molan, voy a darle as felicidades, ou sabes? É un pouco máis polo rollo de, creo que son algo famosos, vou a lamerlles a pirola, que porque realmente te que gustan a nós. probablemente, claro. É que era porque eu ainda estaba outro día vendo vídeos de la Resistencia e tal, así aleatorios, e salía o de Ajax, que era, que en plan que van Mm, peña ca banderitas de Vox aos conciertos, e si estes non se enteraron da vaina. E eu creo claro. que tamén hai moito movimento dese, de que en plan son da rúa, ten videoclips, a ver, son desconocidos, a ver, non son desconocidos. Sí, a nivel Va, galego non hai queixa, quer pois decir, non vamos somos ultra aí, coñecidos, pero... vamos a darle aí la mano, el abrazo. Enhorabuena, chaval. E Sí, cando che sí, veñen claro. así, algo ves contestaste mal, ou dixes ti, cago un dios. Eu é que pasa que como non son famoso non ainda me custa a veces, ainda que eu normalizo, que me veñan a pedir unha foto, que me veñan a tal, e como un rollo, pero a mí por qué, Xa. sabes? Entón, eu creo que mala contestación, non. Pero bueno, algunha vez como sí que alguén que sabes que é facha e que te ven a tal e sí, sí, venga, lo que tú digas, sabes, como o mítico meme este da tía que está nunha discoteca e está un Sí, tío sí, comendo a sí, orella. sí. É un pouco así, sabes, o tío comendo cha olla, porque a nos a peña facha cando nos ven a dar felicidades pola música ou algo, co primeiro que ven é a disculparse con nós por non falar galego. Sabes, rollo, bueno, me gustáis, yo lo siento, pero o mítico de, yo el gallego lo entiendo, pero no lo hablo porque lo hablo mal, sabes, o mítica disculpa esa, ¿no? Entón Sí. veñen con ese conto de, me mola mucho lo que hacéis, pero claro, yo es que el gallego no lo domino mucho, tal, e yo, hostia, pero si nos escuitas e entendes as letras, como que non lo dominan, ¿no? Claro. Entón a nosa reacción, ou a miña polo menos suele ser así, rollo, o tipo comendo a orella, pim pam pum, e o rollo, sí, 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 sí. É que eso é moi triste, tío. Eu, cando fui o das Tanxos en Benidorm, eu flipaba con toda a xente aí co tweet Sí, de sí, apoyo a tope con el en, gallego. en castellano pasado por el autocorrector por si acaso no falta hora tilde, eu me Sí, cago en sí, diola, tío. Sabes, que é poñer un tweet, sabes? E de que sí. leves 40 anos, pois, oye, eres gallego, apoyas o... Pon un gallego, joder, que non costa nada. E ao final, eu creo que, a ver, a institución influye. Que estea gobernando quen está gobernando, influye. Mm, Pero eu creo que tamén hai que facer un poquinho de autocrítica. Eu creo sí, que como a sociedade faltanos moito para poder sí, conseguir sí. X cousas. Sí, a sociedade galega, inda que creo que o que lle falta é amor propio, tío. O que lle falta é Sí, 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 quererse. sí. Claro, sempre a nós, porque, joder, dende o franquismo sempre no, sempre se perseguiu a lingua galega, a cultura galega, o sentimento de pertenza a unha cultura propia, a unha nazón. Ao final o que se perseguiu foi iso, entón nos fomos como agachando a cabeza dicindo, pues sí, es cierto que con el gallego non se llega a ningún sitio, pues es cierto que somos todos unos follacabras, o sea, non en términos así, ¿no? Pero como Sí, sí, pero eu entendo o que dixo. fomos Sí, sí, asumindo sí. derrotas y asumindo que hasta aquí no se puede llegar, que hasta aquí no. Y ahora cando salen grupos e salen cousas que dices que sí, ainda queda moito por facer. É como cando a un neno e a unha nena os educan desde pequenos para ser machistas. Sí. Inda que haya coloquios feministas e haya charlas e haya manifestacións do 8M e haya un montón de movimento feminista facendo por concienciar a sociedade, nos educaron a nós para renegar da nosa cultura, sabes? Sí, sí, é tal cual, tío. Eu Complexo. creo que eso é unha cousa que é complicada de volver atrás, porque eu noto moito, porque xente que eu, a ver, eu Pero criei na aldea. por eso te digo o tema legislativo, porque ao final todo se basa niso, sabes? Porque a educación quen as lexisla é a Xunta a nivel galego. Sabes? Entón, sí, que obviamente, claro, non é solo, o sea, temos que facer autocrítica, pero refírome quen recortou co galego na educación foi Feijóo. Sí, sí, Quen no, recortou está nas claro. axudas ao galego, claro, entón, obviamente temos que facer autocrítica, pero claro, estamos educados para renegar a nosa cultura e as institucións desde fai 12 anos neste país cada vez recortan máis na nosa cultura e na nosa lingua. Entón, Sí, no, a ver, eso non é só sí. no nivel, claro, joder, si ti os nenos lle das as mesmas asignaturas que en galego que en inglés, porque hoxe en día ti legalmente podes dar en galego só galego no instituto. Xa. É moi heavy. O sea, ti podes dar todo en castelán, só galego e inglés. E ainda por riba hai a teoría de que el gallego no vale e el inglés sí, ¿no? Sí, sí, no, Entón, eso está claro, eso sí, eso é... E o ainda hai sea, moitos que levan outra lengua a maiores.
Claro, os míticos pijos que levan os nenos ao colexio trilingües e non saben nin falar galego, logo. Sí, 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 sí. E dices, hostia, tu hijo sabe hablar inglés C1, non sabe nin falar co veciño porque non entiende. O sea, estamos creando analfabetos funcionais en galego. Sí, eso é moi triste, eso é moi triste. Eu, por Claro. exemplo, que criei na aldea, aparte eso, chío, na Costa da Morte éramos íbamos moi atrás, ainda imos moi atrás. E claro, eu criei-me ao contrario. Eu daba en castellano, lingua castellana, va? E, Que o resto en bueno, galego. é que o profesor ainda falaba en gallego. E dixeche, non, a Claro. ver, digo en castellano. Bueno, Sí. e despois, cando cheguei a Coruña e tal, porque, claro, marchei para facer bachiller, para traballar, para toda a virgen. Eu iba eu falo gallego, e a min Xa. sáleme así. E dá moita tristeza, tío, de que eu falaba con xente en gallego e de que comigo falan en gallego. E isto pásame a día de hoxe no meu traballo, que eu, a ver, eu traballo para unha empresa, estou nunha empresa, bueno, traballo para Inditex. Non estou contratado para Inditex, pero estou noutra empresa traballando para Inditex. E xente de Inditex, de calquera Bueno, rango. non lle digas nada a Marta do que che contei antes. No, a Marta non chego. A Marta non chego, non. Sí, sí, sí. Pero é así, tío, eu noto que xente de distintos rangos en Inditex, cando falan comigo en privado, como me sale, comigo falan en gallego. Pero despois ti vas ali a Arteixo a sede E falan en castelán. en Madrid. Sí. Si é que literal. Sí, sí, iso pasa, e no nivel educativo a mí me pasou, bueno, Pontereas non unha zona moi galego falante, pero tampouco das menores, pero a mí me pasou que notei mazo a diferencia do instituto, bueno, tamén as leis educativas foron recortando, no, cos anos, pero notei hostia o cambio do instituto á universidade e ao mestrado, Xa. no? Eu no instituto sí que tiña algunhas asignaturas en galego e tal, na universidade, na carreira, eu creo que tuve en galego dúas asignaturas e que non eran nin enteiras, foron profesores que eran galego falantes e daban E daban así, claro. E no máster ningunha, porque aparte no máster das a situación de que hai un montón de latinoamericanos, porque, bueno, veñen con becas BEM de excelencia académica, entón somos 4 ou 5 galegos e logo peña de fora, ¿no? Claro. E, bueno, un día surgiu algo moi random que é a demostración práctica do autoodio que temos inculcado, que unha galega. Eu cos latinoamericanos hai veces que falo galego pero me paso castelán, porque sempre teño o rollo ese de, bueno, a ver se non me entenden algo ou porque eles falan castelán e a mí a veces me custa. Defender o gallego non está reñido con ter Claro. educación, sabes? O sea, e que non é só por educación, porque o tema de educación é, quer dicir, ti empezas. O tema de educación é, eres un mal educado, porque yo te hablé en castellano e tú me respondiste en gallego. Sí, pero se comezara falando eu, quen era mal educado. Sabes? Pero bueno, refírame, eu que sei. Ao final falo con eles en galego e falo en castelán, fago unha mistura. E un día estaba falando con eles en galego e me dice unha do máster, que bueno, esa sí que é de derechas, me dice, Hugo, pero háblales en castellano. E eu, o sea, en vez de ser os propios latinoamericanos os que me dixeran, pues isto non lo entendi tal, a propia galega foi a que renaceu a súa lingua, sabes? Sí, eso é así, tío. Claro, é a demostración práctica de no, pero háblales en castellano. Eu, hostia, pero terá que dicirme él si quere que fale en castelán, si non entendeu algo. Claro. Se está falando comigo e sigue falando, será que me entende. O galego tampouco é bielorruso, sabes? Sí, tío, é que ao final é o que quería dicir antes co que comentaba antes. Eu creo que nós temos moito que mellorar. Son moitos anos de educación, tío, dende o franquismo e dende tal, son moitos anos agachando a cabeza. O gallego é para o luar, é para... Sí, pero bueno, as cousas, a ver, hai que ser optimistas, tío. Sí, no, eso mal será. Tiña agardado para a final unha pregunta. Hostia, ojo, non sei canta xente aí conectada, pero levamos hora e media, A ver, cantas anos hora? Hora e media, 23, levamos. 23. Para min é unha media genial, eu non sei chico, non teño esta xente. Pero escuita, canto suele facer as charlas estas? Hora e media, 2 horas, máis ou menos. Sí, que guai. No, porque eu normalmente... A ver, eu normalmente é o que sale, o sea... Sí. Pero que guai por ti, porque, o sea, eso quere falar ben de ti, porque eu me sinto hostia cómodo falando, porque eu normalmente a media hora xa non sei que dicir. Sí, no. Contigo, guai. Pois prepárate que vale la bomba. Vouche dicir 2 conceptos e ti explícame, porque eu quedei aberto de peito. Vouche dicir Hugo Guezeta e vouche dicir Masterchef. Vale. Ahora ti fala, porque eu quedei sin palabras.
Buah, iso foron moitas risas, a verdad. Bueno, eu xa te comentei antes que a mí me mola bastante cociñar. Sí. E sobre todo ahora volvín a vivir coa miña avoa e co meu pai, entón cociño menos, porque tamén entre curro e estudos teño menos tempo libre. Pero antes, cando no confinamento vivía coa miña parella, pois cociñaba bastante, porque en ese momento estaba currando e ela así. E aparte a mí me gusta máis cociñar que ela, entón eu cociñaba e ela frejaba. E entón, pois iso, me chegaba ali, abría mi botellita de vino e me preparaba mi cena, mi postre e se me dá, non se me dá mal, o meu problema cociñando é que mancho moito, tío. O sea, cociño ben, pero non sei se compensa que cocine tan bien. E entón, claro, un día me molaba ver algo Masterchef. Ahora xa cada vez a vexo como a máis crítica porque ao final é un puto reality, tío, que Sí. machaca a peña que flipas, pero bueno, hubo un momento que me enganchou, como calquer mierda que vemos na tele. E dixen eu, va, tío, pois por que non me mando aí unha proba para Masterchef, tal. E fixen un formulario, cubrí un formulario como de 50 preguntas ou así, e un día estaba no recoñecemento de médico do curro, que acababa de atopar curro, e fun a tomar un café despois do recoñecemento médico. Me chega un correo con has sido elegido para no sé qué ronda en Masterchef. E eu dicindo, colgado, pero que Sí, dices? sí, Como sí. que he sido elegido? Tal. E foi o que subín a Twitter e tal. E logo xa na seguinte fase que eu tiña que mandar como un montón de preguntas, fotos da miña familia, non sei que, descripción miña, vídeos e tal, esa xa non a pasei. O sea, xa non cheguei a ir ao casting presencial, sabes? Eu Que... imagino aos do casting entrando en Google, Hugo, tal, e salge ali, Pontaca Santifa. No, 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 no. Pero eu fixen mal, tío, eu vendínme mal, porque tiñas que, nas preguntas, tiñas que contestar certas movidas da túa vida, fotos coas túas amizades. Ao final é un reality, entón o que queren é chicha, non? Claro. Dirán, va, pois este dá máis chicha que este, entón o collo e este non. Ali non coñen a peña porque cociñe ben, logo dentro pois habrá concursos de cociña, pero ali coñen a peña porque lle de chicha. E realmente ti te paras a mirar as movidas e sempre hai un homosexual, unha que está feo decir isto porque son colectivos que teñen que entrarse na sociedade, pero sempre van a certos sectores. Sabemos o que buscan, oh. Sí, sí, sabemos o Claro. que... Sí, sí, sí. E sempre acaba gañando un que o pasou moi mal na vida, tío. Hmm. Sí, porque eu, bueno, sigo bastante Masterchef. E, un que era pescadeiro e empezou dende abaixo e le morreu a nai e tal. Logo, na seguinte edición, un que lle morrera a nai e ainda por riba cuidaba da abuela e traballa... O sea, sempre buscan como ese exemplo do capitalismo de, la superación, sabes? Entón, pois non me colleron para a seguinte ronda que era presencial, pero claro, non me vendí moi ben, porque eu gravei o vídeo que lles enviei, tiñas que ensinarlle a túa cociña, ¿no? Donde ti cociñabas. Sí. Que ese vídeo creo que teño no Drive, tío, ese está guapo tamén. E claro, eu me levantei cunha resaca do 15, dicindo, hostia, que es día 12 e o 13 teño que enviar o vídeo Masterchef, mierda. En pijama, coa jata por ali polo medio, ensinando a cociña, tío. Entón, a ver, aparte de que eu non era el target que buscaban, non me vendí bien, Non me sabes? vendestes ben, non? Estaba eu con todas as legañas do mundo, ali con todas as ojeras do mundo, en pijama, coa jata polo medio, tropezando coas ollas, pretendiendo que me cogieran en algún sitio. Oye, a mí volaba beber chalía, te imaginaste? Hostia, Ali nos claro, fogóns, hostia. cantando polo baixillo, o malo xa pasou, No, a a mí vida xa me continúa. botaban na primeira, tío. A mí xa me botaban na primeira. Chegas Iba- ali, levas ali o plato e di, ti Samantha, ti cara que és unha facha, toa por culo, a mí que falo outro. Claro, claro. A mí, no primeiro programa que iría con a camiseta Pablo Hasél ou así, xa me sabía, ya diría, esto es una mierda, esta tortilla es una mierda, está seca. Imagínate a miña cara cando andaba buscando hoxe pola tarde movidas e vexo ali formulario de Masterchef. Pero isto? E miro, pois sí, sí que é el macho. Pero de que vai E hai, isto? e hai outra movida que tamén son risas, que moita peña se ríe de mí porque é outro perfil mío que non sabe, que é un hobby que tiña eu. Ostras, Buah, que mira, ahora- mentres, déxame agradecer a Coque. Coque, gracias por esa suscripción. Acabas de suscribir, Coque. Moitísimas gracias. Este mes, como, chavales? Este mes, Vale. como quente. Moitísimas gracias, Coque. Un bico enorme. Gracias por los 5 meses. Ahora non atopo a carteira, tío, debí na deixar abaixo. Porque teño un carnet de federado en petanca, tío. Xoguei a ¿Qué petanca. dis? Sí, sí, sí. ¿Qué dis? De la petanca no se puede vivir. Sí, mira, fui rapero de izquierdas y jugador de petanca. No te jodes, no voy a trabajar. A ver quién se mantenga así, ¿sabes?
Pois sí, tío, sí, xoguei a Como petanca. caíste sen eso? Mira que Pois iso raro, foi... eh? Sí, sí, e me molaba, o que pasa que ao final dixen que hostia, hago yo aquí, sabes, con xente de 70 anos. Suruche por Dios que pensei que iba a decir, pero que ao final jodín a rodilla e tuve que deixalo. Que xusto ahora non atopei a carteira, pero creo que teño abaixo. Porque teño o carnet que pone eso, Federado Petanca Galega, Hugo Domínguez Groba, tal, e abaixo pon o mellor, petanca es vida. Sabes, cando en la petanca vida queda poca. Dan 3 anos, 4 máximo, sabes? E sí, caín aí, tío, porque meu padriño xoga e había un ano que lle facía falta DNIs para chegar ao cupo mínimo de federado, sabes, rollo, imagínate, o cupo mínimo para os equipos eran 10 e eran 9, ¿no? Sí. Dixo, va, déjame aí el DNI para chegar a ser o mínimo, tal, e eu, sí, joder, si fallo, firma aí e fedérame para que poderas competir. E un día fun a un entrenamento deles e dixen eu, aparte, non se me daba mal, dixen eu, guau, hostia, que guapo está isto, tío, va, pois eu vou xogar, tal. Entón iba con meu padriño a xogar e éramos un neno de 15 anos, eu, meu padriño que ten 70 e algo e todo o resto peña de 70 e pico anos. E xoguei Que 4 ou 5 bueno, tío. partidos, xoguei 4 ou 5 partidos e chegou un día que estaba nun partido, que ainda por riba perdín, eu teño moi mal perder. E dixen eu, que hostia, hago aquí, tío. O sea, están meus colegas todos por aí de bares e de tal, e eu xogando a petanca con esta peña, que hostia hago aquí. E aí se acabou mi brillante carrera. A ver, mira ao lado, vos. Tiñas acceso a ducados negro ilimitado. Sí. No, e a viño e a callos, que despois dos partidos facían un Home, tercer tempo bonito. nós rímonos deles, pero que eso é a vida, meu. Eso No, é a vida. e aparte o bo da petanca, tío, que ten unha parte boa que eu comecei a xogar con 25 anos, unha cousa así. Entón, se eu non a deixara, con 60 eu iba a ser o puto Messi, tío. Porque iba a levar 45 anos xogando a petanca, 25. Por iso agora me metín ao pádel, porque o pádel se pode xogar hasta os 50. Entón eu con 50 anos serei el puto amo do pádel. Imagínate, meu, con 40 e pico anos e 25 anos de carreira, o máis laureado de Galicia Sí. na petanca. En Pontacas temos non sei se campeón de España, pero é o subcampeón de España de petanca. En Sí. Pontacas, tío. Carlos se chama, tío. Sí, Eu sí. flipo, tío. Eu flipo. Realmente no sé cómo somos famosos nosotros y no sé tío, siendo campeón de España de petanca y a él no le pide nadie fotos. No me jodas. ¿Dónde está la sociedad? ¿Sabes? Dime, macho, o que tal sacamos aquí, cuidado. Eu eso non sabía, eso non contaba para nada, para nada. Sí, sí. Bueno, ti non sei, sabes, pero na rede gallega no Galicia en Goles teñen sección todo o fin de semana da billarda. E teñen un rap de banda sonora da billarda. Bueno, un rap aí, si un... Teño que buscar iso, ¿eh? Sí. Pois eu vexo a Hugo facéndolle un rap para petanca e poñendo eles os resultados. Teño demasiado sentido ridículo, tío. José de Boi Morto quedou primeiro na primeira tanda e ti de fondo rapeando. De feito xa me propuxeron facer un tema para un boxeador e non dixen que sí porque non me vexo. Pa petanca ainda menos, tío. Bueno, a ver, polo meme sí que estaría, pero... A mí molaba moito velo, Son moi rayado co que subo as redes, meu, sabes? Sí. Pues, no, moi rayado no, tío, pero como rollo, me molan as bromas pa Twitter ou pa tal, pero non sei, pero bueno, si é un tema que se entende ben. Pero bueno, que ainda hai xente a día de hoxe comentándonos no vídeo en galego non mola, rollo, como que o gallego en galego, como que o galego non mola? De que ides, non sei que. Sabes, entón, a mí o que me raya é que eu subo a un tema irónico sobre X tema e hai a peña que non o entenda, tío. Eu eso non quería sacar porque eu creo que podemos estar aquí hasta junio. Pero o tema da xente nas redes, porque eu entendo que vos como grupo conocido, non sei quen leva as redes de vos, non sei se a mirades todos, os dous, non? Si, suelo publicar algo máis eu, porque suelo subir eu máis contido, pero si, levar e ler os mensaxes e tal, os dous. O da xente nas redes é espectacular, Bueno, digo os dous, pero somos tres no grupo, Eu entendo que diste máis sales, non? Si, fomos os que comezamos co grupo, pero bueno, realmente somos tres. Sí, de feito, sí. sempre temos o meme aí con Iván de, a ver cando te metemos para que ti tamén mires as redes. E non o fixemos non por nada, sino porque non nos paramos a metelo. Xa. Pero o tema da xente nas redes é que eu non sei se te acordas así de algunha así curiosa ou tal, pero a min é algo que me
que me sorprende cada día. A min cada día sorprende. Eu, por exemplo, teño unha cuenta en TikTok na que subo os míticos vídeos de mierda de Galicia. Sabes, ao mítico de Epejounos, estas mierdas. Sí. E subín un que fai tempo que vira que me encantaba, que era dun tipo de Senegal, dun tipo negro de Senegal, que traballa en Carballo, na Pataca, na campaña da Pataca. En Carballo, en Coristanco, que ven aí, e foi un programa da televisión española, e o tipo fala un gallego perfecto. Aparte fala un gallego con acento de Carballo. Literal. E diña, no, ti como falas isto tal, non? Porque eu veño aquí e falaba un mesto e eu aprendino. Tive nos comentarios dese vídeo, todos en castellano, evidentemente, menos 4 ou 5, debatindo de esta es la gente que tiene que venir a España porque non sei que. Digo, vamos a ver, meu. Non captades a... Tendes 3 neuronas e 2 están de vacacións. Sí, tal cual. Sí, hai peña que... E a vos pasou así algo hai peña que ten as neuronas mínimas para non quejarse en riba. Sí. Directamente. E yo non soy premio Nobel, e yo non soy premio Nobel, non vou aquí de que son máis listo que sí, no, pero joder, pero hai peña que para darlle a comer aparte, tío. Non sei, que te preguntar se te acordás porque o vídeo de Jalego non, ese vídeo préstase moito para eso, préstase moito. Sí, claro, ahora non me acordo, o sea, que nós tuvemos, claro, desas movidas o facer así bastante retranca, temos varios exemplos. Pero sí, nese vídeo a movida é iso, de peña comentando. Non, se te sona algún, non busques nada, era por se tiñas así algún este mítico que é unha cafrada. É que o último que nos comentaron foi fai pouquiño, entón, bueno, igual se busco rápido. Pero como rollo é iso, falando en galego e como dicindo, como que non mola o vídeo? Como que non mola o galego? Xa. Como osas meterte con el gallego? E eu dicindo, pero vamos a ver. Hubo unha movida que foran moitas risas tamén, de que eu gravei un tema que se chama Veleno con GHZ. Sí. E que o videoclip está bastante guai e a parte que eu represento é como que a mí me secuestran os nazis, entón é como que hai un secuestro e me meten nunha casa. Bueno, pois unha pava comentando yo cámara, non sei se fora a cámara ou a min, que si era verdad el secuestro, sabes, que dicir que si é verdad que en el Veleno secuestraron a Hugo, non sei que. Eu dicindo, tío, pero vamos a ver, o sea, esta tía en serio está pensando que me secuestraron unos nazis y que fue el cámara a grabar y lo metí en un videoclip. ¿Pero en serio esto está pasando? Bueno, pero las risas... Ti imagínate no videoclip do que falábamos antes do juicio da Guardia Civil, imagínate que te chaman, ei, ao final que? Salistes? Como quedou o conto? Sí, non, flipas. Eu preguntábacho por eso, porque vos como un grupo público que estades moitísimo máis expostos que a calquera de nós, porque a ver, en Galicia, que falamos en Galicia, tendes un nombre, e so desconocidos. Sí, eu creo que ten que haber así algo por aí. Sí, logo tamén outro día nun bolo en Vilaboa nos comentaron a pava por Facebook que rajades tanto do capitalismo, a mítica cuñadez, non? Rajades tanto do capitalismo, pero te derroupa Nike. Sí. Rajas do capitalismo, pero ben que comes 2 veces ao día, cabrón. Non se vexo aí. E nos lle contestáramos en Facebook e puxemos quen? E ela, quen que? E o que quen che preguntou? Sí, temos bastantes, pero ahora non me lembro de moitas, pero sí. Sí, pero era máis eso, se adoras así de unha tal, en plan eso, de que se moitas veces vos tudestes controlar, porque ao final non é o mismo que ti fales desde a cuenta de Hugo que fales desde a cuenta de Son da Rúa. Sí, claro. Entonces, claro, eso... Porque eu imagino que moitas veces igual tiña ganas de poñer... Xa, alguna cousa. Ao final, sí, hai que diferenciar. Eu, por exemplo, a miña conta de Twitter é bastante política e a de Alex é moi troll. Xa. O Alex sube movidas moi trolls. Pero bueno, son as contas que os vais de cada quen, non? Sí, pero eu me refería porque que moitas veces é me complicado, porque eu, por exemplo, este é un canal público, aquí tampouco podo salir a decir aquí calquera mierda, pero ao final estás metido no tal e a miña cuenta personal mezclase con a miña tal. No, e logo que hoxe en día a peña en redes, que a parte das redes que non me mola, é moi cruel, tío. O
sabes? Quere decir, alguén que te queira facer mal ou que queira facerte sentir mal pode coller unha frase da entrevista que tuvemos hoxe, descontextualizala e dicir Hugo é racista ou Hugo é... Xa. sabes? Sí, eso é E ainda peligroso, pasou fai pouco, lle pasou a unha das Tanxos, tío, a Olaya, que lle hackearon o Instagram Sí, e, sabes? sí, eso vino, eso vino. Entón ese é o perigo das redes, tío. É o perigo das redes, que calquera que queira facerche daño o ten sinxelo, por desgracia. Porque ao final hai moito material de un en redes e calquera que queira descontrolizar o que faz, pois pode facelo, pero bueno. Sí, É a o ver, que hai. estás exposto, ao final, cando sales aí arriba, estás Claro, exposto, o sea, é o que hai. Hai que saber levalo, hai que saber levalo. Claro. O sea, e te falo eu, sabes, que non temos esos problemas. Nada, eu se que vouche deixando, porque eu, a ver, eu cando ti queiras cortamos, que eu podo estar aquí. De feito, ainda teño hora que reaccionar aos temas do top de hip hop en galego, ainda teño aquí pon cacho. Eu queria che preguntar, a última cousa que tiña eu apuntada para preguntar era o que pasa, olvidouseme antes, era para meterlo no outro bloque, pero olvidouseme antes, que era falamos antes das colaboracións, tu estes con Tanxos, con Nao, con Pontacas, bueno, un montón. Sí. E eu quería preguntarche cal foi a que máis che gustou e que colaboración tes ti ou son da... Bueno, eu vou te preguntar a ti, porque che teño a ti. Esa colaboración que diste, Dios, que gana teño de facer unha canción con Antonio Orozco. Pero ti dis de algo, o sea... A que máis che gustou das que fixestes? Vale. E cal sería unha que ti querías facer que non fixestes aínda? Dicir, eu vale, estaríame... pero que sea factible ou que sea unha empalmada miña? As dúas. Vale. A que máis da que gravamos nós, a que máis me molou, a ver, a de Now me molou moito e porque quedou un temazo tamén, creo eu. Pero tamén, por exemplo, a de Escándalo me flipa, tío. E me jode a hostia que non podamos facela en directo porque logo eles tamén pois se deron un parón como grupo e tal. Xa. Pero tamén me parece que quedou brutal e aparte, joder, como somos todos de Pontacas e tal, me mola moito aí máis irmandade que con Jasper e coas Tanxos me levo de maravilla, ¿no? Pero non somos... Sí, pero eso é outro rollo. Entón temos relación, pero temos menos relación. Entón, pois sí, me quedaría o coordenado con Pontacas Antifa, pero de todas me molaron. E con quen faría eu? De fliparme sería con Silvio Rodríguez ou con Tote, porque o meu rapeiro favorito sempre foi Tote e Silvio o meu cantante favorito, digamos, cantautor. E que me molaría é que algo que se ten que facer e que se vai facer, sexa con Son da Rúa ou tal, e con Nervo de Rebelión, vamos, e con Pedriño, co Hard. Feito, acaban de sacar temas dous, non? Ou están gramando, Van non? sacar para a semana, sí. Sí, van sacar para a estaba semana. vendo, porque eu tamén o sigo bastante, encántame moito. Sí, será boa, esas dúas, tío. Eso, a de Rebelión se ten que facer sí ou sí, e a de Pedro tamén o tema é pillalo por aquí, pero tamén teño relación con el e de feito hasta deixáramos caer un día o tema tomando unhas birras de facer algo xuntos. Pois se molaba moito, Esa quero tamén, sí, tamén me molaba. Entón esas dúas me molarían. Eu de flipado pensei que iba a dicir Bizarrap. Bueno, se me chama non digo que non, pero entre Bizarrap e Silvio me quedo con Silvio. Eu estaba pensando, iba a dicir, joder, macho, vai a soltar aí o novo tema despois de Residente, vai ser Hugo. Hugo Gaceta. Moitísimas gracias a Mosiño que nos acaba de traer a súa xente, oito persoas que veñen con el. Moitísimas gracias, Mos, pola raíz, benvidos a todos. Estamos acabando, xa non sei canto tempo levamos, a verdad. Sí, hora 45, sí. Non che quero tampouco romper máis a cabeza. Eu simplemente para acabar dicirse que unha, que se xades como hasta ahora, eu acabo de descubrirche como cantante en solitario. Estes son os primeiros que che escoito a ti solo. O que sacaras antes, a verdade que non a escoitei na hoxe para isto, pero non a tiña tal. Eu seguiche sempre desde Son da Rúa. Creo que sodes moi top, creo que sodes do mellor que hai no panorama. Obrigado, tío. A verdade que Rebelión tamén é un grupillo que me mola moito, pero Son da Rúa está de pero é que non tampouco hai que quedarse con quen é mellor que quen, non temos que competir na música galego. Cada un ten o seu estilo, sí, pero cada un ten o seu estilo e claro. Creo que de todo o que estábamos falando, de que as institucións non axudan, que a sociedade non axuda, tal, eu creo que grupos como a vos
Dadexe un pulo tremendo ao gallego. Quires que non. Porque se de 1000 e pico, 2000, 4000, 7000 que che escuitan, 3 saltan a cantar en gallego gracias a vos, son 3 máis que onte. E a min eso parece moi brutal. Eu diríavos que, a pesar das cousas que vos fan, como puñervos entre era un domingo la tarde nos cochitos de choque, el tren de la bruja, que sigades para arriba porque dá gusto, joder, dá gusto de que a min mólame, eu non che vou dicir que non, a min mólame irme a Santiago a verme Imagine Dragons, pero tamén me mola irme a Fisterra e botar unha tarde noite con Son da Rúa, con Daqui da Ría. Claro, é que hai que facer de todo, hai que escutar de todo. Eu escuito moito reggaetón, tamén a veces escuito temas de Zetangana. Esto sí. Escuito temas de Zetangana, a música hai que abrir, non hai que pecharse. E nada, tío, obrigado a ti por convidarme aquí, que sepas que foi a hostia de fluido e me sentí unha hostia de cómodo, de feito o tempo é potestade. O único anunciar que fue una sonora derrota de Heineken, que allá non hubo segunda Heineken. E obrigadiño por todo e que vaya tamén de luxo ca túa canle, tío, que tamén ao final somos proxectos diferentes porque un é música e outro son redes e entretenimento por PC e tal, pero os dous proxectos somos grans de arena sumando aí para a cultura galega. Entón, parabenizarte tamén e obrigado por convidarme hoxe. Nada, eu moitísimas gracias a ti. Irei recordando polas redes e tal, botarlle un ollo ao disco. Eu espero que se chegue algunha denuncia de que este chaval incumpliu o copyright con 1991, que teñes piedade de min. No, por isto non hai fallo. Iso vai máis pola licencia de Spotify que por tal. Entón non sei como vai o tema, pero bueno, eu vou non poñer por aquí, como poño a música galla, vou non poñer por aquí. Hoxe xa abriu o directo, vou non poñer máis porque me parece que está moi guapo. E nada, simplemente eso, espero que estuveras cómodo, que polo que vexo parece que sí. Espero que che molara. Para calquera cousa aquí estamos, eu, a ver, son o que son, pouco podo aportar, pero o que poda... No, tío, non me mola que te os valores. Somos todos o mesmo, tío. Aquí, facendo cultura en galego, somos todos o mesmo. Nada, estás invitado calquera día a vir aquí, eu poño a cámara, poño o PC, e poño o canal, e poño a cociña. E fasme aí... E te fago un risotto aí. Un risotto aí. E mandamos o vídeo a TV. Sí, claro que sí. Ti tamén, se te ves por Pontacas algún día ou por aquí preto, sabes que te escasa e barra. Perfecto, tío, de verdad que moitísimas gracias. Eu estuve super cómodo, pareceume que quedou super guai. E nada, simplemente eso, a porta está aberta, cando queiras aquí estamos, vale? Un biquiño enorme e moitísimas gracias, de verdad. Igualmente, un biquiño, Miguel, e para todos os que estuveches aí. Veña. Gracias, tío. Chao. Bueno, eu creo que estuvo guapo, xente, eu creo que estuvo moi guapo. Perdonade polos problemas técnicos, pero eu creo que quedou super guapo. É iso, que espero que vos molara. A verdade é que cando de outra parte tamén poñen e tamén dan chicha, mola moitísimo. Eso, como sempre, isto estará subido a YouTube durante a semana, non sei cando será. Déxame quitar estes dos objetivos, porfa. Non queremos objetivos de subs. Hoxe non hai objetivos de subs. Molaba, segunda parte, que seguro que será das outras 2 horas fácil. Xa, a ver, a segunda parte molaba que fóramos 3, non? Pero bueno, xa se verá. E nada, aquí cortarei Miguel do futuro, corta aquí o vídeo de YouTube, tras.